Moi bo día a todos e a todas. Saudamos a todos os membros da corporación, señor secretario, señor interventor, personal municipal que nos acompaña, así como aos xornalistas acreditados e as persoas que nos siguen a través da tribuna de invitados e tamén do streaming. Comezamos a sesión ordinaria deste pleno. O asunto número 1 son as comunicacións de alcaldía. En primeiro lugar, e dando cumprimento ao acordo do 14 de setembro de 2015, onde se aprobou por unanimidade unha moción conxunta sobre a violencia de xénero, dentro da cal se adquiría o compromiso de iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. Compre agardar, neste caso, 10 minutos de silencio polas víctimas que a continuación se relacionan. Infórmase igualmente que no total do ano 2020 ata a data do día de hoxe, 10 de setembro de 2020, as cifras oficiais de asasinatos machistas é de 35 e o número de menores orfos e orfas menores de 18 anos é de 15. Desde o pleno de xullo ata o pleno de hoxe foron asasinadas 10 mulleres. O 14 de xullo, Madalina Neaxu, de 31 anos, en Torrejón de Ardoz, Madrid. O 14 de xullo, Gloria Oriana, de 20 anos, Barcelona, deixa un menor de 3 anos de idade. O 29 de xullo, Carolina Fumero, de 43 anos, en Santa Úrsula, Santa Cruz de Tenerife. O 21 de xullo, Lilemor Cristina Sundberg, de 52 anos, Palma de Mallorca. O 5 de agosto, Teresa, de apelidos non coñecidos, 83 anos, Corral Rubio, Albacete. O 8 de agosto ou o 10 de agosto, Anabelina, de apelidos non coñecidos, de 44 anos, Línea de la Concepción, Cádiz. O 15 de agosto, Alina Erika, de apelidos non coñecidos, 37 anos, La Granja de San Ildefonso, Segovia. O 19 de agosto, Rosalía F.M. de 61 anos, en Murcia. O 23 de agosto, Jessica Daniela Gularte, de 33 anos, Valencia. O 29 de agosto, Saloua A. de 40 anos, en Águilas, Murcia. Deixa 2 fillos menores de 10 e 14 anos. Solicito que nos poñamos en pé para agardar 10 minutos de silencio.
no, es el otro, es el otro, es el otro.
Moitas grazas a todos e a todas. Paso a continuación a dar lectura á declaración institucional relativa ao caso Fuenlabrada, acordada por todos os grupos municipais. Tras a lectura da mesma, haberá un turno extraordinario de intervencións de 3 minutos. Diante dos feitos ocorridos na Coruña durante o mes de xullo e agosto, que coñecidos como caso Fuenlabrada provocaron graves prexuizos sanitarios, económicos e deportivos á cidade, o Pleno do Concello da Coruña, por unanimidade, quere emitir a seguinte declaración institucional. Desde principios do presente ano de 2020, todos vimos realizando un enorme esforzo para conter dentro do posible as terribles consecuencias da pandemia da COVID-19. As importantes restricións, como o longo confinamento, atoparon unha resposta exemplar por parte da cidadanía, que con moi escasas excepcións continúa a día de hoxe a seguir escrupulosamente as medidas das distintas administracións para frear o virus. Este sacrificio supuxo e supón un enorme reto diario que atinxe a todas e todos. Polo tanto, ningunha institución ou sector, por moi importante que sexa ou que se sinta, está por riba destas normas, dispostas para coidar do máis relevante que temos, a saúde pública. O pasado luns, 20 de xullo, o Club de Fútbol Fuenlabrada, co aval da Liga de Fútbol Profesional, viaxou a Coruña e se instalou na cidade, a pesar de que desde 2 días antes sabía da existencia dun brote de COVID-19 no equipo. Malia o cal, se desplazaron en avión e autobús e acudiron e se moveron polas instalacións dun céntrico hotel. Finalmente, ao descubrirse a gran dimensión do brote, a expedición tivo que ficar en corentena, causándolle, polo efecto mediático, un enorme prexuízo á actividade económica da cidade, así como impedindo, tras a inxusta decisión da Liga de disputar o resto da xornada, que o Real Club Deportivo puidese defender en igualdade de condicións a súa permanencia en segunda división. Polo tanto, nin o Fuenlabrada nin a Liga actuaron como indican as normas, causando un forte dano sanitario, económico e deportivo á Coruña. Por todos os feitos ocurridos, manifestar, polo tanto, o seu recoñecemento cara ao Real Club Deportivo e o seu apoio a todas as accións e medidas que adopte o Consello de Administración para defender os seus lícitos intereses deportivos e sociais. A súa solidariedade co capitán deportivista Álex Bergantiños, un exemplo como xogador, como capitán e como persoa, e un referente para o deportivismo pola súa implicación, determinación e entrega na defensa dos valores deportivistas, demandando do Goberno do Estado a apertura dunha investigación e a depuración de responsabilidades pola detención irregular de Álex Bergantiños. O seu rexeitamento máis absoluto á actitude hostil mostrada pola Liga de Fútbol Profesional cara ao Real Club Deportivo, un dos seus membros fundadores e con maior palmarés, sen xustificación algunha. O seu apoio a todas as accións legais que se impulsen para exixir responsabilidades por todo o acontecido. Exixir da Liga de Fútbol Profesional a reparación dos danos na imaxe da cidade que a viaxe do Club de Fútbol Fuenlabrada causou e que tivo graves consecuencias económicas polo impacto no turismo e na hostelería, trasladando o apoio do Concello a este sector afectado. Cuarto, así mesmo considera imprescindible que a presidenta do Consello Superior de Deportes, Irene Lozano Moreno, presente a súa dimisión e, de non facelo, a que o Goberno do Estado proceda ao seu cesamento por premiar coa súa decisión do 27 de agosto de apoiar unha liga de 22 equipos a quenes incumpliron as normas deportivas e sanitarias e castigar as únicas vítimas que cumpliron con todo en todo momento e converterse desde ese momento en cómplice dos reiterados incumplimentos da LFP e da Sociedade Deportiva Fuenlabrada, das manobras de Javier Tebas pai e de Javier Tebas fillo e dos seus escuros intereses familiares relacionados co Club de Fútbol Fuenlabrada. Que o Goberno do Estado inste ao Consello Superior de Deportes a inhabilitación de Javier Tebas como presidente da Liga de Fútbol Profesional. Reprobar ao presidente da Liga de Fútbol Profesional, Javier Tebas Medrano, polos seus ataques e comentarios despectivos cara ao Real Club Deportivo,
a pesar de recoñecer que foi o máximo responsable de permitir viaxar a expedición do Club de Fútbol Fuenlabrada á nosa cidade, sendo coñecedor da existencia de varios contaxiados desde polo menos 2 días antes e, polo tanto, poñendo en perigo a saúde dos coruñeses, coa súa declaración como persoa non grata na cidade da Coruña. Exixir ao delegado do Goberno en Galicia e exalcalde da Coruña, Javier Losada, a rectificar as súas declaracións nas que apoiaba a incomprensible actuación do CSD en lugar de defender ao Real Club Deportivo e a súa cidade. Quinto, por último, o Pleno do Concello reafirma o seu compromiso coa saúde pública e agradece públicamente o comportamento da cidadanía na grave crise que atravesamos. Así mesmo, amosa o seu recoñecemento a todas as persoas e institucións que apoiaron a cidade, así como agradece que a Real Federación Española de Fútbol si cumprise coas súas obrigas institucionais. Así mesmo, este pleno lanza de novo un berro de apoio a un dos grandes símbolos e motores económicos da cidade, o Real Club Deportivo, que nestes complicados intres seguirá tendo aquí, en María Pita, un aliado, así como nos milleiros de coruñeses e coruñesas que volverán dar un exemplo de amor ao branquiazul na tempada que está a piques de comenzar. A Coruña é unha cidade orgullosa e con valores. Seguirémolo demostrando. Moitas grazas. Iniciamos xa a quenda extraordinaria de palabra polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera Caselas. Grazas, señora alcaldesa. No último pleno, parafraseando o poemario de Xosé Luís Méndez Ferrín con pólvora e magnolias, repartía pólvora, por suposto en sentido figurado, a Javier Tebas. E hoxe, polos mesmos motivos, sumámonos á declaración institucional e a consideración de Javier Tebas como persoa non grata na cidade da Coruña. Persoa non grata polo seu comportamento irresponsável, poñendo en perigo a saúde pública e causándolle un grave prexuízo reputacional e económico a esta cidade. Persoa non grata porque temos memoria e non esquecemos cando intentou fixar a responsabilidade do asasinato de Jimmy nos Xareiros do Deportivo. Quizá porque o señor Tebas é un fascista declarado e por iso, en vez de contribuir a que se esclarecesen os feitos e se fixese xustiza, preferiu amparar aos nazis do Frente Atlántico actuando como un encubridor de asasinos. E persoa non grata porque o fútbol profesional non pode ser gobernado como se fose a súa finca particular por unha persoa que se comporta como un capo mafioso. Non é unha voutade, é unha definición. Comportouse como un capo mafioso ao ocultar información sobre os positivos do Fuenlabrada e saltar deliberadamente todos os protocolos sanitarios para crear unha situación de feito que evitase a suspensión da última xornada de Liga como establecía a norma. Compórtase como un capo mafioso quen actúa como xuiz e parte, pois agora sabemos que en 2018 ofertou os seus servizos como asesor ao Fuenlabrada Club de Fútbol a cambio de 130.000 euros, que o seu fillo e o abogado e secretario do Fuenlabrada Club de Fútbol e que na práctica o señor Tebas goberna o Fuenlabrada a través de persoas interpostas. Persoas interpostas como o señor Proena, sobre o que, por certo, pesan denuncias de estafa inmobiliaria ou de deixarse en casa 24 familias despois de que abonasen 50.000 euros cada unha para desviar fondos para o Fuenlabrada. E compórtase como un capo mafioso que un utiliza as súas influencias no aparello policial para forzar a escandalosa detención de Álex Bergantiños, detido por axentes procedentes de Madrid en plena rúa e en presenza da súa familia como se fose un perigoso delincuente ou estivese a piques de cometer un delito irreparável, froito dunha operación policial que se puxo en marcha antes de que a denuncia fose asinada e presentada en comisaría, denuncia feita, como apuntou a propia xuiz, sen achegar ningún elemento obxectivo e serio de proba, até o punto de que a xuiz calificou a actuación de sorprendente, o arresto de intempestivo e afirmou que se malgastaron recursos públicos sen motivo. Por iso, congratulámonos de que na declaración se inste a demandar do Goberno do Estado a apertura dunha investigación e a depuración de responsabilidades pola detención irregular
de Álex Bergantiños e que se inste ante o Consello Superior de Deportes a inhabilitación de Javier Tebas como presidente da Liga de Fútbol Profesional. Porque se todos estes feitos son sorprendentes e indignantes, non é menos sorprendente e indignante que o Consello Superior de Deportes mirase para outro lado. Agora o Goberno anuncia que levará a Tebas á Fiscalía e aledámonos, pero non é menos certo que o CSD preferiu mirar para outro lado ante as solicitudes de iniciar o procedemento para a inhabilitación de Javier Tebas, pese a que a Lei do Deporte, no seu artigo 43.c, habilita o CSD para facelo. E non é menos certo que o CSD preferiu inhibirse á hora de arbitrar unha solución que reparase a injustiza cometida. Por todas estas razóns, aledámonos de que fose posível esta declaración institucional, aledámonos moito de que fose posível unha posición unánime da corporación porque entendemos que é de xustiza. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, bos días a todas e a todos. En primeiro lugar, enviar un saúdo da Marea Atlántica a todas as persoas que van seguindo este pleno. O caso Fuenlabrada é un episodio negro e ben vergonzante, absolutamente impropio dunha democracia madura no século XXI. Empeza coa irresponsabilidade inaceptable, despois de case 30.000 persoas falecidas por coronavirus, de trasladar a un equipo de xogadores con 6 positivos confirmados, saltándose todos os protocolos sanitarios de obrigado cumprimento. Continúa coa deturpación da competición, con grandes danos non só para o Deportivo, senón tamén para toda a cidade. Prosigue coa perseverancia nas irregularidades e nos comportamentos delictivos, o trato de favor, a falta de respeto constante, a prepotencia de quen se sinte inviolable e a marxe de toda a lei e de toda a ética. A actitude obstruccionista de la Liga no esclarecemento dos feitos, a manipulación das forzas de seguridade e o abuso de autoridade na detección de Álex Bergantiños. A cobardía, sí, cobardía do Goberno de Madrid mercadeando dende o Consello Superior de Deportes cun proceso injusto, sen castigo nin sanción e que rexeita a reparación tanto ao deportivismo como á cidade. Que lle pasa? Que lle pasa ao PSOE coa cidade da Coruña? Un tráxico episodio para a nosa democracia ao que se lle poden poñer nomes e apelidos. En primeiro lugar, o do presidente da Liga, Javier Tebas, que efectivamente ten unha traxectoria absolutamente insoportable e reiterada de ofensa e de atentado contra a dignidade das persoas e do deportivismo. Tamén o nome de quen tolera e acata, con Irene Lozano dende a cúspide do goberno encabezado por Pedro Sánchez de Madrid. As consecuencias son de extrema dureza, tanto para o noso clube, pero trascenden tamén o ámbito deportivo e afectan a hostalería, afectan a cidade, afectan a súa economía, afectan a súa honra, afectan a súa dignidade e ao mesmo funcionamento democrático das institucións que están aquí para protexer as garantías e a xustiza. Procede certamente unha resposta contundente e unánime desta corporación. A Marea Atlántica vai estar á altura do que demanda a cidadanía e do que demanda o deportivismo, apoiando unha declaración institucional que xa tiña que ter chegado a este pleno moito antes. Apoiamos esta declaración unánime do pleno, pero non podemos deixar de ser críticos co xeito en que se xestou este posicionamento común. Críticos pola improvisación dos últimos días, malia que a Alcaldía ten unha proposta de declaración institucional da Marea Atlántica dende o 22 de xullo, dende hai máis de mes e medio, que exixía precisamente a reparación dos danos pola tremenda irresponsabilidade sanitaria, que apoiaba as medidas legais emprendidas dende as diferentes administracións, que trasladaba o apoio desta corporación ao deportivismo e que declaraba a Tebas, como non pode ser de outra maneira, persona non grata nesta cidade. Pero somos críticos tamén porque nos entendemos que dende o Goberno non se actuou con boa fe e se realmente importaba, como importa, un posicionamento unánime desta corporación, houbo 3 oportunidades de acadalo
moito antes. En primeiro lugar, con esa declaración no pleno de xullo, un pleno extraordinario no que se poden debater declaracións como se debaten, por exemplo, as peticións dos orzamentos da Xunta, ou hoxe mesmo coas dúas mocións que se presentaron tanto dende o Partido Popular como dende a Marea Atlántica á vista do bloqueo dunha declaración institucional. Ninguna destas tres opcións valeron, porque aquí, en realidade, o que estaba en discusión era quen se sacaba a foto de sempre. Entendemos que non é positivo para a cidade que dende a alcaldía se traslade unha división inexistente neste pleno, pois estamos todos de acordo en que o caso Fuenlabrada é gravísimo, en que o deportivismo necesita apoio e en que hai que adoptar medidas legais para sancionar tales comportamentos. Estamos todos de acordo, esa división non existe, se trata simplemente de baixar a area realmente con humildade e poñerse de acordo con todas as forzas presentes. Hoxe vimos aquí, en realidade, a falar do deportivismo e da cidade, que non merecen padecer as miserias da política raquítica. A maiores, apoiaremos, por suposto, esta declaración institucional, antepoñendo, como facemos sempre, e creo que non se lle pode reprochar a Marea Atlántica en ningún momento, como faremos sempre, antepoñendo os intereses da cidade e do deportivismo. Un deportivismo que, ao longo deste infame percorrido polas miserias do poder e dos poderosos, ten dado unha auténtica lección de dignidade, de elegancia, de deportividade, e é un orgullo pedir o apoio que merece, xogue onde xogue, que merece máis que nunca. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señor Rodríguez. Buenos días a toda la corporación, a los funcionarios municipales, a los representantes de los medios de comunicación y a quienes nos siguen o acompañan en la tribuna o a través de streaming. Quiero comenzar mi intervención felicitando a la alcaldesa y la felicito por haber recapacitado, por haber visto su error y haberse dado cuenta de que el deportivismo y la ciudad querían unanimidad. Y la felicitamos, aunque lo haya hecho en la tarde de ayer, cuando vio que su declaración era mayoritariamente rechazada. Aunque fuese a escasas horas de este pleno, entendió que no podía imponer la unanimidad después de 2 meses en los que ignoró por completo a la oposición. Un preocupante tic sanchista, hay que decírselo. La unanimidad soy yo. No, la unanimidad somos todos. Esta declaración era una declaración descafeinada que, en cierta medida, lo que pretendía era hurtar el debate y la votación de las mociones que previamente habían presentado en 2 grupos de la oposición. ¿Por qué no se buscó esa unanimidad hace 2 meses? ¿Por qué no se convocó antes a la Junta de Portavoces? Ni una sola vez para hablar de este asunto, ni una sola llamada a ningún grupo municipal para consensuar acciones o simplemente para informar de lo que se estaba haciendo, pese a que ya todos nos habíamos manifestado públicamente a darle nuestro apoyo. ¿Por qué solo se viene a pedir la unanimidad únicamente cuando la oposición presenta sus iniciativas y toca levantar la mano y votar? Decimos que su propuesta de declaración era descafeinada. ¿Por qué? Porque intentaba blanquear la actuación del CSD con su presidenta Irene Lozano al frente, al pedir una dimisión condicionada a una posible Liga de 24. Por eso, nuevamente, aplaudimos que finalmente integrara, escuchando a la ciudad y a sus legítimos representantes, todas las iniciativas incluidas en las mociones, no solo de este grupo, sino también en el resto de los grupos. Pero es que, además, Irene Lozano ya se había pronunciado el 27 de agosto a favor de Tebas y del Fuenlabrada y en contra de la Liga de 24, del Deportivo y de la ciudad de A Coruña. Y se volvió a pronunciar anteayer, y de nuevo a favor de Tebas y del Fuenlabrada y en contra de la Liga de 24, del Deportivo y de A Coruña. Pasó el momento de los condicionantes. Solo caben 2 palabras: Lozano, dimisión. Y su dimisión tiene que ser inmediata y, si no se produce, su cese tiene que ser fulminante. Y debería, además, ir acompañada de las explicaciones que llevaron al Gobierno a cambiar de opinión respecto a la temeridad del Fuenlabrada y la Liga. ¿De verdad creemos que esto hubiera sido igual, hubiera acabado de la misma manera, si en vez del Depor encima de la mesa del CSD hubiese estado un club vasco o un club catalán? Evidentemente no. La decisión socialista del CSD, porque es una decisión política, de descender al Deportivo, es, como decimos, una decisión en la que abdica de su responsabilidad y, en lugar de hacer justicia, lo que hace es premiar a los incumplidores y castigar a los inocentes.
Pero es que los tiempos exigían una solución que por fuerza tenía que ser política y la solución fue un absoluto fracaso político. Con su decisión, el CSD, el Gobierno socialista, el PSOE, blanquea todos los conchaveos, los desprecios, las intimidaciones sufridas por Deportivo y Deportivismo a manos de Tebas y Fuenlabrada y avala el atropello al club y a la ciudad. De nada nos vale que ahora ponga en conocimiento de Fiscalía determinados hechos, que solo faltaría. No se lo vamos a agradecer, es su obligación, pero eso ni resarce al Deportivo, que seguimos en Segunda B, ni tampoco hace justicia. Pero el fracaso político no ha sido solo del Gobierno socialista de Sánchez, el fracaso político también ha sido del PSOE coruñés. El Deportivo está en Segunda B no porque haya hecho una temporada pésima, que la ha hecho, no porque la última jornada se haya celebrado en condiciones en que nunca tenía que haberse celebrado, que también está en Segunda B porque el PSOE coruñés no pinta nada para el PSOE nacional. ¿Cuántas gestiones se han realizado y con quién? ¿Cuántas llamadas se hicieron para lograr justicia deportiva? ¿Cuántas reuniones hubo? ¿Cuántas veces se fue a Madrid para hacerse ver y oír? Si no las hubo, injustificable. Si las hubo, un fracaso absoluto. Solo tenemos noticias de una llamada y mejor que no hubiese existido. El Gobierno de Sánchez ningunea a nuestra ciudad cuando es necesario dinero para las inversiones, pero es que ahora también nos ningunea cuando tiene que hacer justicia que no le cuesta ni un euro. No pintamos nada en el PSOE nacional. Podrán decir lo que quieran, pero los hechos son los que son. La decisión política del PSOE premia a Tebas y al Fuenlabrada y castiga a Deportivo y a la ciudad. Repito, decisión política. Estamos en Segunda B por una decisión política socialista, por el nulo peso del PSOE coruñés a nivel nacional y porque el Deportivo está en Segunda B por el ninguneo permanente del PSOE en nuestra ciudad. Y el colmo de este ninguneo viene de la mano del actual delegado del Gobierno, nada más y nada menos que exalcalde de nuestra ciudad, que dejando pasar una excelente ocasión para quedarse callado, como en tantas otras ocasiones, nada más y nada menos que se manifiesta públicamente dando la razón a Irene Lozano y al CSD. Y se pone la camiseta de Pedro Sánchez en vez de ponerse la camiseta de la ciudad de la que fue alcalde. Por eso tenía también que incluirse en esta declaración. En estas semanas hemos leído que usted, Irene Rey, es la nueva María Pita. Mire, María Pita salvó a la ciudad porque los coruñeses tuvieron honra y la siguieron. Usted no ha podido salvar al Deportivo porque su partido no ha tenido honra y la ha ninguneado. Señora alcaldesa, de todos, el traje de María Pita no se puede usar a tiempo parcial, no se puede poner para enfrentarse vía Twitter a Tebas o con pilones en radio y televisión y dejarlo en el armario cuando toca plantarse ante el Gobierno de su partido. Y concluyo. Coruña no se vende, pero el PSOE es quien nos desciende. Finalizo con un mensaje de solidaridad al Deportivo y al deportivismo. Que nadie dude que voltaremos. La grandeza de este club y de su afición no se mide por la categoría en la que compita. O noso Deportivo nunca caminará solo. De usted y únicamente de usted dependía que los que caminamos a su lado lo hagamos unidos. Por eso, gracias de nuevo por rectificar. Muchas gracias, señor Rodríguez. Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. A verdade é que, estando diante dunha situación absolutamente excepcional, como é unha declaración institucional na que por acordo informal se contempla que os grupos interveñan, e incluso pensando en facer unha intervención á altura do que é esa declaración institucional, pois vexo con disgusto, como non pode ser de outro xeito, que algúns grupos non saiban o que significa unha declaración institucional e intenten resolver as súas eivas, os seus déficits, os seus erros, pois, con algunhas saídas fora de lugar, impropias do que é unha declaración institucional. A veces pódese incluso escribir unha intervención e seguramente hai quen a ensaya diante do espello. É bastante triste, señor Rodríguez, que faga a intervención que fixo. Eu digo porque vostedes aínda aspiran a ser alternativa ao goberno. Outros grupos, pois, imagino que xa están noutras dinámicas. Decir, como dixo a señora García, que este é un problema do Partido Socialista, que non defende a cidade. Señora García, eu creo que é difícil nunha declaración institucional facer unha intervención como a que vostede fixo.
agardo que máis pronto que tarde neste salón de plenos poidamos ter debates que se correspondan cas declaracións institucionais, cas mocións, e non con outro tipo de situacións. O pleno, que eu creo que é o máis importante de todo isto, señora alcaldesa, hoxe, unha vez máis, foi quen de estar á altura, de amosar unidade e de facer fronte a unha situación que nos afecta a todos como cidade. E eu creo que iso é o que deberíamos de estar poñendo en valor. Que o señor Rodríguez diga hoxe aquí que non se convocou a Xunta de Voceiros ou que non foi posible unha declaración institucional antes de hoxe, sabe que falta a verdade. Por iso eu pedín, señor secretario, por iso eu pedín que constara na acta da Comisión de Voceiros con absoluta rotundidade as miñas preguntas, porque nin aquel día, nin hoxe, somos capaces de saber porque tanto o Partido Popular como a Marea Atlántica non querían que houbera unha declaración institucional. E hai hoxe unha declaración institucional a pesar de... Haino, ni máis ni menos, porque a maioría da cidade non entende que dous grupos que representan os cidadáns queiran quedarse fora, non permitiran unha declaración institucional. Ni máis ni menos, señor Rodríguez, ni máis ni menos. Por qué? Porque cometeron un erro grave. Puxeron por diante os seus intereses partidistas, o seu regate corto, por diante dos intereses da cidade. Defender a cidade, defender o Deportivo, é o que fixo este goberno e o que fixo a nosa alcaldesa. E permítame que lle diga que poden intentalo, pero creo que hoxe a meirande parte da cidade non ten ningunha dúbida de que se hai alguén que defenda a cidade por riba de calquera interés partidario, chámase Inés Rei e é a nosa alcaldesa, a de todas e a de todos. Por iso, que haxa unha declaración institucional non é ni máis ni menos que o refrendo do sentir popular e da presión que sentiron vostedes, señores do Partido Popular e señoras e señores da Marea Atlántica. Eu quero agradecer hoxe ao señor Jorquera e ao Bloque Nacionalista Galego a atitude leal que tiveron, exixente, pero leal, porque non puxeron en ningún momento en dúbida que houvese unha declaración institucional. Porque na defensa da cidade e na defensa do Deportivo deberíamos de estar todas e todos. E vostedes levan moi mal que a nosa alcaldesa sexa quen de defender a esta cidade por riba de calquera interese partidario. Calquera que lea esta declaración institucional, calquera que coñeza todas as xestións e todas as declaracións que ten feito a nosa alcaldesa, non terá ningunha dúbida de cal é a nosa posición. Remato, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, esta cidade e o Partido Socialista da Coruña, teñen unha forma de actuar ao longo de toda a etapa democrática. Vostedes e os que nos precederon no goberno teñen outra. Si vostede lle bota un ollo á historia, quitará algunha conclusión e terá claro que os coruñeses e as coruñesas non dubidan do ADN particular especial do socialismo coruñés. Por riba de todo está a cidade. Por riba de todo está a cidade. Seguramente por eso, señor Rodríguez, vostedes gobernaron 4 anos e a meirande parte da historia da democracia o Partido Socialista gobernou nesta cidade. Sabe por qué? Polo que está facendo a nosa alcaldesa. Por defender a Coruña por riba de todo. Por riba de todo. Nada máis e moitas gracias. Ben, moitas grazas a todos e a todas. Quero darlles as gracias unha vez máis a todos os grupos municipais, a todos, con independencia das intervencións, das particularidades lóxicas de cada un, porque unha vez máis esta corporación ponse do lado da cidade. Unha vez máis, esta corporación municipal aproba unha declaración institucional non por unanimidade, senón con unidade. Unha unidade que ven sendo demandada polo deportivismo, pero por toda a cidadanía da Coruña. Isto va máis alá
das cores branquiazuis, que son casi universais, e, por suposto, non son patrimonio de ninguén, afortunadamente. Esa vocación universal do Dépor non é patrimonio, por suposto, de ningún partido, pero tampouco dunha soa cidade. Foron moitas as mostras de solidariedade co Dépor que temos recibido ao longo destes meses e que tamén quero agradecer. Pero tamén é unha mostra de unidade e de poñernos do lado da cidade, escoitando a demanda de todos os coruñeses e coruñesas que viron como despois de tantos meses de esforzo, de sufrimento, con preto de 30.000 mortos producidos por unha pandemia, alguén se creía que estaba por riba dos protocolos sanitarios. Alguén considerou que era unha boa idea viaxar a Coruña e poñer en risco o máis prezado que temos, a nosa saúde pública, poñer en risco a toda unha cidade con graves danos, non só para a súa imaxe, para a súa economía, sobre todo con graves e posibles riscos sanitarios. Non imos tolerar que ninguén se crea que está por riba das normas, que ninguén se crea que está por riba deses protocolos. Ese é o obxectivo co que actuei durante todos estes meses. Defender a cidade por riba de cuestións partidistas, porque entendía que isto era algo máis. Así o sigo entendendo. O Concello da Coruña vai chegar ata o final coas accións que se iniciaron para exixir todas as responsabilidades que houbera neste caso. Por iso mesmo xa lles anuncio que hoxe mesmo darei instruccións á asesoría xurídica para que se remitan todas as actuacións que se levaron a cabo dende o Concello e que se den traslado das mesmas á Fiscalía de Madrid, xa que temos coñecemento pola prensa de que o Consello Superior de Deportes deu a si mesmo traslado a este órgano. Non queremos deixar en ningún caso de seguir pelexando e loitando para que, como digo, se depuren esas responsabilidades. Dito isto, remato como empecéi, quero darlles as grazas. Hoxe esta unidade serve como exemplo a toda a ciudadanía da Coruña de que por riba de posicionamentos políticos discrepantes e lexítimos, a corporación que nos representamos a todos os veciños e veciñas da Coruña estamos do seu lado, estamos do lado da cidade, estamos do lado do Real Club Deportivo, pero sobre todo estamos do lado da xustiza, da dignidade de toda unha cidade. E o facemos porque é de xustiza. Moitas grazas. Señor secretario. Actas, aprobación dos borradores das actas das seguintes sesións plenarias celebradas no 2020, ordinaria do 4 de xuño, extraordinaria do 15 de xuño, ordinaria do 2 de xullo, extraordinaria do 30 de xullo. Ben, xa dispoñen todos dos borradores das actas, entendo que non existen ningunha obxección ás mesmas, quedan por aprobadas. Asunto número 2. Toma de coñecemento dos seguintes decretos da Alcaldía, o número 4034-2020, 3 de xullo, de modificación da Comisión Especial Cidade das TIC como consecuencia da modificación efectuada polo Grupo Municipal do Partido Popular, os números 5749, 5750 e 5751/2020, dun de setembro, relativos a nomeamentos de membros da Xunta de Goberno Local e organización das áreas de goberno, modificación de competencias da estrutura administrativa, así como da delegación da presidencia do Consorcio de Turismo en don Juan Ignacio Borrego Vázquez. Asunto número 3, recoñecemento da compatibilidade para a actividade privada solicitada por Francisco Manuel Candamio Ribeiro. Perdón, teño unha pregunta, unha cuestión de orde. Sí. Queríamos preguntar como se vai ordenar o debate dende a incorporación da conselleira que antes iba nas listas de Ciudadanos ao Goberno Municipal. Preguntar se vai ter unha quenda propia de palabra, co cal entendemos que hai unha sobrerepresentación do Goberno no Pleno, ou se vai estar adscrita ao Grupo Municipal Socialista e entonces entendemos que non procede estar nas comisións de voceiros, nas comisións informativas onde se volve a dar unha representación. Non sei se sigue tendo consideración de grupo mixto, algo que sería, dende o noso punto de vista,
unha situación irregular en base á Lei de Bases de Réxime Local, 1985, ou se de alguna maneira cambia o estatus e cambian tamén a delegación de competencias das comisións informativas que xa non se corresponden coa distribución das áreas. Ben, E é pois, unha cuestión de orde, relevante. Sí. Voy a responder a cuestión de orde. Non existe adscripción ao Grupo Municipal Socialista. As delegacións respecto das distintas competencias que foron abocadas e posteriormente delegadas en base ás competencias que ten a Alcaldía e a Presidencia segundo a Lei de Bases de Réxime Local constan xa nos distintos decretos dos que se deu conta tamén a Xunta de Goberno onde estaba vostede presente e os debates se ordenan segundo o establecido no ROM. Moitas grazas. Asunto 3, señor secretario. O recoñecemento de compatibilidade para actividade privada solicitada por Francisco Manuel Candamio Ribeiro. Moitas grazas polo Goberno. Señor Lajetuñas, neste asunto únicamente haberá unha breve exposición por parte do voceiro do Goberno sen quenda de intervencións dos distintos voceiros. Gracias, señora alcaldesa. Bo día. Estamos diante do recoñecemento da compatibilidade para a actividade privada dun funcionario do Corpo da Policía Local do Concello da Coruña, cumpridos todos os trámites coa solicitude correspondente e seguindo a Lei 53/84 do 26 de decembro de incompatibilidades do personal ao servicio da Administración Pública, co dictame da Comisión de Economía e Facenda, na que se propón que se acceda ao recoñecemento da compatibilidade para o exercicio da actividade privada por conta propia, nos términos que se especifica observando en todo momento o réxime de prohibicións e limitacións fixado na normativa aplicable. Ademais, a eficacia do recoñecemento da compatibilidade condiciónase a previa solicitude da reducción do importe do complemento específico correspondente ao posto desempeñado na cantidade que excede da porcentaxe do 30% da súa retribución básica segundo determina a Lei de Incompatibilidades xa citada. Ese é o dictamen da Comisión que sométese a pleno para que, sometido a pleno e acordado, se así o decide a Corporación, se xa notificado o interesado. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos, por tanto, a votación deste punto. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Asunto número 4, señor secretario. Aprobación definitiva da ordenanza reguladora da concesión de axudas á conservación e rehabilitación de edificios e vivendas. Ben, ten a palabra o señor Díaz Villoslada polo Goberno e despois dúas quendas de 3 minutos cada unha para o resto dos grupos. Sí, bo día. Grazas, señora alcaldesa. O asunto que agora imos debatir enmarcase na absoluta importancia que as políticas públicas lle ten que dar tanto a rehabilitación como os procesos de nova edificación para a mellora continua da calidade urbana da nosa cidade, da disponibilidade de vivenda e, por ende, tamén da nosa economía e, polo tanto, tamén do noso emprego. Como sabemos, ademais dos plans estatais de vivenda e, en menor medida, en moita menor medida, das previsións autonómicas en esta materia, articulamos fondos propios municipais con importes relevantes para subvencionar actuacións de rehabilitación. Pero, como sabemos e como tratamos no pleno do 5 de marzo, no que aprobáramos inicialmente esta proposta, este proxecto de ordenanza, a vixente ordenanza de conservación e rehabilitación de inmobles precisaba esta profunda revisión para facilitar os procesos rehabilitadores, tanto no ámbito do PEPRI como no resto da cidade. Como sabemos e como tiven a ocasión de expoñer no pleno de aprobación inicial, este novo texto da ordenanza de rehabilitación ten 4 obxectivos principais. Como sabemos, en primeiro lugar, a simplificación dos procedementos, cunha mellor ordenación da documentación a presentar, tanto no momento da solicitude como da posterior xustificación do executado, e con un paso importante como é a integración co procedimento de obtención do título urbanístico habilitante na execución das obras, ben da licencia ou ben das comunicacións previas segundo corresponda. Un segundo obxectivo fundamental deste novo marco regulador da rehabilitación da edificación para a nosa cidade é a mellora precisamente na definición e os obxectivos das obras subvencionables. Faise unha nova, como coñecemos, clasificación das actuacións a subvencionar, actualizándose as mesmas
para ordenalas segundo os obxectivos específicos prioritarios para o interese xeral, a sustentabilidade enerxética, a inclusión social, a conservación do patrimonio cultural, a obriga de conservación das edificacións e incluso permitiríase con este novo marco a convocatoria de as convocatorias específicas para algúns destes tipos concretos de actuacións ou incluso considerando a conveniencia de suscribir convenios con outras administracións en cada un destes ámbitos de subvención. En terceiro lugar, o obxectivo desta nova ordenanza é a mellora tamén sustancial da determinación das contías das axudas e que teñan unha relación directa con cada un dos tipos de actuación a subvencionar o que non acontecía no texto aínda vixente. A simplificación dos importes tamén era importante e hai que remarcar tamén, como se viña traballando anteriormente, a consideracións dos tramos de renta en función do IPREN nas unidades familiares nas actuacións para a mellora da accesibilidade ou de habitabilidade das vivendas dos edificios. Perdón, un momento, por favor, rogaría ás persoas que están na tribuna que non eleven tanto a voz porque senón se distorsiona aquí o debate. Grazas. Ben, e en cuarto lugar, dos obxectivos do novo texto da Ordenanza Reguladora de Rehabilitación sería unha mellora na definición técnica e orzamentaria de todas as actuacións. Como sinalaba anteriormente, no pleno do pasado 5 de marzo aprobáramos inicialmente o proxecto de ordenanza, someteuse aos preceptivos trámites de información pública durante o mes de xuño deste ano 2020 co inevitable retraso que produciu a declaración do estado de alarma e a suspensión, como sabemos, de todos os plazos administrativos. E en este sentido, eu creo que destacar que o procedimento de elaboración deste novo texto que articula a ordenanza de rehabilitación ten tres destacadas etapas, como tiven ocasión de comentar na comisión informativa deste pasado luns, de información e participación pública. Como sabemos, durante os días 26 de decembro e 21 de xaneiro pasados, abreuse o preceptivo trámite de consulta pública para recibir as suxestións que a cidadanía quixera incorporar ao texto. Recibíronse 5 suxestións que se foron incorporando en cada un dos seus temas. En segundo lugar, en sentido estricto, no trámite de información pública realizado durante o pasado mes de xullo, recibíronse 2 alegacións que foron evidentemente analizadas polos servicios técnicos de rehabilitación e vivenda e dictaminadas na pasada comisión informativa. E, en terceiro lugar, quero destacar que por parte tamén dos servicios de rehabilitación e de vivenda se mantiveron reunións de traballo cos colexios profesionais, tanto de xestores administrativos de Galicia como de administradores de fincas de Galicia, co obxeto de recoller as súas achegas, as súas preocupacións e as súas dúbidas que poderan terse suscitado na aprobación inicial. En este sentido, os órganos colexiais presentaron inquedanzas en materia de plazos de presentación de documentación, suxeriron tamén que foran subvencionables os importes dos honorarios profesionais, tanto dos xestores, como dos diferentes técnicos que interveñen en estes procedementos ou mellorar os procesos de representación das comunidades. Por outra parte, consideráronse a meirande parte das cuestións, observacións ou suxestións tamén que por parte da Intervención Xeral Municipal se formularan nesta tramitación e tamén obtívose o correspondente informe preceptivo da Secretaría Xeral do Pleno. En este sentido, tamén hai que incidir en que consideramos beneficiario tamén os arrendatarios, non só os titulares, propietarios, para fomentar os contratos de longa duración, considerándose unha forma esta de facilitar a permanencia dos cidadáns no seu ámbito de residencia. Aquí látase mellor tamén o concepto de domicilio habitual e tamén se establece a posibilidade de realizar convocatorias de forma plurianual. Con motivo do conxunto de trámites de información e participación pública cidadán, observáronse unha serie de erros que había que correxir, de aclaracións, co obxectivo por parte dos servicios municipais de rehabilitación e vivenda de que o novo texto desta nova ordenanza tivera a mellor definición posible e, sobre todo, que presente a mellor seguridade á hora da súa análise, interpretación e aplicación por parte dos operadores do sector.
E, en este sentido, foron estas as consideracións que se presentaron a dictame da Comisión Informativa de Urbanismo e Vivenda deste pasado luns, día 7, e, polo tanto, procede propoñer, en primeiro lugar, a estimación dunha das alegacións, en segundo lugar, a inadmisión doutra das alegacións, porque non correspondía ao texto da ordenanza, sino que se refería a un expediente concreto dunha das convocatorias de subvención. En terceiro lugar, acoller as suxestións que aportaron tanto o Colexio Oficial de Xestores Administrativos de Galicia como de administradores de finca nos termos que se reflicten na proposta, aprobar efectivamente e definitivamente esta ordenanza para a súa publicación posterior nos boletíns oficiais e correspondente entrada en vigor. E esta é a presentación do texto que os traemos para esta aprobación definitiva. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Iniciamos a quenda de intervencións polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí. Moi bo día ao conxunto das compañeiras e os compañeiros da corporación, os medios que dan conta desta sesión plenaria, o funcionariado que nos acompaña, as persoas que nos seguen por streaming e tamén as persoas que están neste salón de plenos. En primeiro lugar, canto á ordenanza que se nos trae hoxe a pleno para a súa aprobación definitiva, queremos sinalar que imos votar a favor, do mesmo xeito que votamos a favor na súa aprobación inicial. En primeiro lugar, porque simplifica e axiliza por unha vez os trámites do proceso que vai dirixido ao conxunto da cidadanía, ás comunidades de veciños e veciñas e tamén ás persoas que queren rehabilitar e facer máis accesíveis as súas casas. Hai unha cuestión que comentamos na aprobación inicial desta ordenanza e que quero reiterar, que en particular nos agrada, porque tamén estaba no noso programa electoral e que se inclúe nesta modificación da ordenanza, é que se introduce o factor de fiscalización do propio Concello da Coruña, toda vez que financia obras de accesibilidade e financia obras de rehabilitación para controlar o aluguer que logo se impoña por parte dos propietarios e das propietarias para que non se repercuta precisamente sobre as persoas alugadas o custo da rehabilitación. Esa fiscalización que se introduce de que o Concello da Coruña terá que autorizar os contratos de arrendamento que se pagan con posterioridade a recibir fondos públicos para a rehabilitación, parécenos absolutamente preciso. Parécenos unha das ferramentas que ten o Concello da Coruña para controlar o alugueiro e o único que nos preocupa, sinalámoslo na aprobación inicial e volvemos a sinalalo nesta sesión plenaria, desta simplificación dos trámites é que non haxa suficiente persoal no Concello da Coruña, na Concellaría de Rehabilitación Urbana, para logo poder inspeccionar, para poder controlar se efectivamente as rehabilitacións se fan conforme as licenzas e tamén os proxectos que se presentan no propio Concello, porque sabemos que obxectivamente hai dificultades, non? Para aumentar o número de persoas que se poidan dedicar a esta inspección, pero creemos que ten que ser unha aposta política para que efectivamente se controle que as rehabilitacións se fan de maneira axeitada. E tamén me gustaría aproveitar esta intervención para coñecer de man do propio concelleiro en que situación está actualmente o Rexurbe, porque se nos deu conta a principios de xullo da solicitude que se faría a Consellería e a Xunta de Galiza, pero queremos saber en que estado está e que plans a maiores ten o Concello da Coruña para apostar pola rehabilitación. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Grazas. Bos días a todas e a todos. A rehabilitación, bueno, como defendimos no pasado mandato e seguimos a defender hoxe en día, a rehabilitación do parque de vivenda privado creemos que é clave na senda de regeneración urbana da cidade, nunha cidade que conta con un parque de vivenda de algo máis de 100.000 vivendas privadas, das que case 20.000 están baleiras e que se atopa estancada, por outro lado, poboacionalmente na última década, a pesar de que ten solo vacante, xa operativo, sen necesidade de consumir novo solo. Esta para nós é a dinámica xeral, no que teria que ver coa intervención no edificado, no urbanizado,
E por eso votaremos a favor desta ordenanza, por dúas razóns esenciais, porque entendemos que é preciso lanzar canto antes unha nova convocatoria de axudas, e porque esta ordenanza, como xa dixe na comisión, está baseada esencialmente na que elaboramos e aprobamos neste pleno no anterior mandato, que introducía dúas cuestións que a noso entender eran esenciais. Por un lado, os criterios de renda, que non existían nas anteriores ordenanzas e que axudan a conseguir unha maior xustiza social e distributiva na concesión das axudas, e, por outro lado, a ampliación de cuantías para as vivendas. Estas dúas cuestións, xunto co aumento das cuantías no orzamento dedicadas á rehabilitación e vivenda, que chegaron a 2,4 millóns de euros no noso mandato e que, ademais, conseguimos que se mantiveran na negociación dos orzamentos actuais, estas cuestións axudaron a que a dinámica na rehabilitación da cidade conseguira números récord no anterior mandato. E recollín un titular da prensa onte facendo revisión para actuar directamente con titulares de prensa do Ideal Gallego, que decía no 2018 que a rehabilitación alcanzara as 91 licencias, que era a cifra máis alta nos últimos 20 anos, o que supuxo un 26% máis de permisos concedidos que no ano 2000. Esos son os números que se conseguiron no 2018, no que ten que ver con licencias de rehabilitación, pero que, ademais, na cuestión, e eu creo que é importante para o debate, porque me imagino que na segunda quenda pois entraremos en batallas de cifras e de responsabilidades, pero é importante resaltar os números conseguidos en cantidade de vivendas rehabilitadas coas subvencións de rehabilitación, e estes son datos que vou a dar do Observatorio Urbano deste Concello, están a disposición de todo o que quera consultalos na web. Os números conseguidos nos últimos tres mandatos distintos, os últimos 3 gobernos que pasaron polo Concello: no bipartito 3.620 vivendas rehabilitadas, co Partido Popular 3.898 vivendas rehabilitadas con subvencións de rehabilitación municipal, e no mandato da Marea Atlántica 5.691 vivendas rehabilitadas, sendo o ano 2018 o maior dos últimos 12 anos, con 1.829 subvencións a rehabilitación conseguidas, un 35% máis en total das concedidas no bipartito. Esta é a senda que deixamos iniciada, esta é a senda a da regeneración urbana, esta é a senda que consideramos que se debe de manter, e o que preguntamos, e insistirei na seguinte quenda, e me estenderei na seguinte quenda, é cando pensa efectivamente o Goberno municipal lanzar a convocatoria de axudas, tendo en conta que o seu primeiro ano completo de mandato está a piques de rematar. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Por o Partido Popular, señor De. Bos días, gracias, señora alcaldesa. Bos días a todos os compañeros concelleiros e a todas aquelas persoas que nos siguen desde o streaming, e a todos os funcionarios que están aquí presentes. Debatemos hoxe a aprobación definitiva da ordenanza reguladora da concesión de axudas para a conservación e rehabilitación de edificios de vivendas no ámbito do noso concello. No período de información pública presentáronse 5 alegacións, algunhas delas tidas en conta parcialmente. As axudas á rehabilitación foron unha constante sempre desde hai anos no noso concello, ata que se chegou ao colapso do sistema da concesión de axudas coa Marea. Colapso que se sigue padecendo a día de hoxe, 14 meses despois do novo goberno. Para mostra un botón, entre 2017 e 2018 presentáronse 928 solicitudes para subvencións de rehabilitación e accesibilidade. Neses 2 anos, o Concello só resolveu 258, é dicir, deixouse responder o 72%. Como consecuencia diso, o actual Goberno decidiu suprimir a convocatoria do ano anterior, do 2019, debido ao retraso na tramitación dos expedientes de 2017, que fixo que a convocatoria de 2018 iniciásese no 2019, segundo recoñeceu o concelleiro de Urbanismo. Despois deste lío, os prexudicados son os coruñeses, que se viron obrigados ou ben a pospoñer a actuación imprescindibles de rehabilitación, pénsese nos problemas de accesibilidade de moitos edificios, ou a afrontar as obras endebedándose sen poder acceder a esas axudas. Ni que decir do dano causado a centos de pequenas empresas e, polo tanto, do emprego ao non poder executar obras previstas. Alúdese no texto que esta nova ordenanza defínense claramente as actuacións que poden ser obxecto das axudas, a simplificación da documentación para presentar e a reorganización das cuantías das axudas. O certo é que esas pretensións xa se reflicten no texto das anteriores ordenanzas. Pero de nada serve, como ocorreu no mandato anterior,
que nos vanagloriemos do aumento das partidas, se ao final non chegan a tempo ou colapsamos o sistema e non se executan o 46% das axudas para ascensores ou se deixan sen responder o 72% das solicitudes. Pedimos, por tanto, ao actual Goberno que sexa dilixente. Estamos xa no mes de setembro e nos gustaría que esta ordenanza se tivese publicada moito antes, así como as cuantías destas partidas aumentasen, como propuxemos tamén nas nosas alegacións ao orzamento. Gustaríame poñer o foco na tramitación administrativa dos expedientes, facilitando a axuda necesaria aos solicitantes, establecendo un criterio único nos informes. É aquí onde nos imos a xogar o éxito ou o fracaso da convocatoria. A coordinación entre a solicitud da licencia e a solicitude de axuda para as obras de rehabilitación é fundamental, como figura no artículo 9 desta ordenanza. Pola contra, volveremos ao desastre das convocatorias de anos anteriores. Unha vez finalizadas as obras e solicitado o pago da subvención, o trámite da resolución do expediente, se as obras están debidamente xustificadas, debería reducirse ao menor plazo posible. Neste punto, considero moi eficaz o que xa comentei no seu día na Comisión de Urbanismo. Refírome ao artículo 18, que son os pagos a conta do importe da subvención a medida que se van executando as obras. Esta medida é fundamental ás comunidades nas que os propietarios non dispoñen de moita solvencia económica, o que obriga a moitas pequenas empresas a aprazar as cobranzas das obras executadas á espera da chegada da subvención, que nos últimos anos nunca chegaba. Por todo isto, este Grupo Municipal do Partido Popular vai votar a favor da aprobación definitiva desta ordenanza para a súa entrada en vigor no menor prazo posible. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Señor Díaz Villoslada. Sí. Por darlle, analizar cada unha das cuestións formuladas por cada un dos voceiros dos grupos, pero antes de nada, eu creo que, agradecer primeiro o traballo, eu creo que intenso para chegar hasta aquí e acadar unha aprobación unánime desta nova ordenanza de todos os técnicos que teñen intervido desde os servicios de urbanismo, rehabilitación e de vivenda na elaboración deste novo texto de ordenanza e darlle as grazas, evidentemente, tamén, a parte das participacións sin título individual, do traballo realizado cos colexios profesionais que teño citado, porque nestas actuacións, como estamos a observar nos propios traballos da Mesa por unha edificación sustentable, a colaboración e recibir as aportacións dos operadores do sector é fundamental para saber cales son os problemas e como podemos impulsar as políticas de rehabilitación e de edificación. Por iso que eu creo en este sentido, en primeiro lugar, facer notar esta satisfacción e ese agradecimento de traballo tanto os técnicos propios como os técnicos dos colexios profesionais. Comentaba a señora Avia, e é certo que introducir o mecanismo que estaba previsto de control deses alugueiros e fiscalizar esas posibilidades de que non se trasladen estes custos é importante. É certo, como en moitos outros servicios, que necesitamos, evidentemente, mellorar os recursos disponibles para ser capaces, primeiro, de xestionar con máis axilidade estas axudas, evidentemente, e, en segundo, ser capaces de fiscalizar ex post actuacións que podan tratar de desvirtuar as políticas de rehabilitación. Me preguntaba polo plan Resurbe, aínda que non se obxecto directamente, sí que ten moitísima relación, evidentemente, coas políticas de rehabilitación. Como sabe a Corporación, como sabe a Comisión de Urbanismo e de Vivenda, a área Resurbe foi finalmente declarada por parte do Consello da Xunta de Galicia despois dos traballos longos destes últimos meses entre o Instituto Galego de Vivenda Solo e o Servicio de Urbanismo e de Rehabilitación. Están analizando os documentos e as guías do Instituto Galego de Vivenda Solo que se están a establecer para levar adiante o plan de dinamización que
ten que aprobarse a partir da declaración da área Resurbe, que, como sabemos, afecta a estamento central da cidade Bella e a parte norte da Peixería, e estamos traballando precisamente para elaborar os termos en que debería iniciarse ese procedimento de elaboración do plan de dinamización que, nunha parte, terá en conta, evidentemente, aquel análise previo que se realizara sobre o ámbito concreto de Cidade Bella. Entón, hacia o final deste mes está previsto unhas xuntanzas co Instituto Galego de Vivenda solo para perfilar ese plan de dinamización. Polo que respecta ao que comentaba o señor Varela, evidentemente, hai traballos que as políticas de rehabilitación precisan fornecer non só en canto a recursos, non só en canto ao marco normativo, que é do que hoxe falamos, sino que é importantísimo tamén establecer parámetros máis claros, que o que estamos a traballar na mesa da edificación sostible, parámetros seguros de aplicación, evidentemente, do PEPRI, pero, sobre todo, do Plan Xeral. E tamén hai elementos da fiscalidade que temos que analizar para tratar de incentivar as políticas de rehabilitación. Polo que respecta, e remato, señora alcaldesa, o comentado polo señor Deus, é certo unha cuestión. A parte de agradecer o apoio do Partido Popular tamén, unha vez que en trámite de aprobación inicial se abstivera nesta aprobación de ordenanza, e é certo que, aínda que teñamos bons marcos normativos, se os créditos non somos capaces de xestionalos, as axudas municipais non chegan á rúa e non chegan ás comunidades veciños e aos edificios que son os destinatarios destes esforzos nos orzamentos municipais. Nesta quenda, nada máis. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Non é a señora Avia. Xa lle expliquei un día ao señor Coira, é a señora Beira ou dona Avia. Igual que vostede non é o señor Juan Manuel, é o señor Díaz Villoslada. Disculpas, querín que me referiera a Dona señora co nome, Beira. señor, señora co apelido. Señora Beira, ten a palabra. Non vou facer uso da palabra. Grazas. Moitas grazas. Señor Varela. Ou don Xiao. Moitas gracias, dona Rei. Dona Inés, perdón. Non contestou vostede, señor Villoslada, a pregunta que lle fixen, e é que cando pensan lanzar a convocatoria de axudas, porque calqueira paso, calqueira acordo que teñamos neste pleno sobre a normativa non ten ninguna utilidade se non se lanza unha convocatoria de axudas, non? Sei que este ano vostedes, esta cidade sufriu unha pandemia, pero claro, eso de alguna maneira tamén, desgraciadamente, lles permitiu ter menos afluencia pública de público en rehabilitación e vivenda, e eu creo que sería o lóxico que houvesen adiantado na tramitación das axudas pendientes, como xa lle lín na prensa, pois que xustificaba, non? Que había moitas axudas pendientes, por eso non estaban lanzando unha nova convocatoria. Pero que esa cantidad de axudas pendientes, señor Villoslada, se non lle lín mal, é de 500 axudas. E lle insisto en os números do último ano no que neste Concello houve convocatoria, que foi o 2018, e é que se aprobaron 1.800, máis de 1.800 axudas. Me está dicindo vostede que nós nun ano sacamos adiante 1.800 axudas e vostedes en 15 meses, porque non esqueza que levan 15 meses ostentando o goberno desta cidade, en 15 meses non son capaces de tramitar 500 axudas para poder sacar unha nova convocatoria. Outro día na comisión, non era moi claro sobre a intención de sacar nova convocatoria neste primeiro ano de mandato. Quero recordarlle tamén que no noso primeiro ano, no que non contamos, a diferencia de vostedes, con un presuposto aprobado polo bloqueo do seu partido, nós sí fomos capaces de sacar unha convocatoria de axudas. E rematar con esta reflexión. Levan 15 meses gobernando e entendemos que as xustificacións e as excusas deberían de rematar xa, non? Eu creo que, non sei, en que momento do mandato, xa leva máis dun cuarto de mandato, en que momento de mandato se pasa a ser responsable das competencias que se ten en vez de poñer como excusa a xestión do goberno anterior. Xa digo que 500 axudas por tramitar non me parecen tantas, tendo en conta que nós nun solo ano fixemos casi 1.900. E unha última reflexión. Entendemos que todo isto do que estamos falando é clave para a cidade, é
o futuro, debería de ser o futuro urbanístico da cidade, como foi no pasado mandato, e é completamente distinto do que estamos vendo que está a suceder, non? E é a línea urbanística que este goberno está a seguir, e o exemplo de Percebeiras eu creo que é bastante sintomático. Vostedes se encontraron con unha caducidade de un proceso en Percebeiras que lles permitía revisar esa ordenación por incumplimento dos deberes dos propietarios, e o que vimos é que aprobaban o seu proxecto, cando, ademais, xa llo dixemos, contan con noso apoio, a diferencia da falta de apoio que tiñamos nós neste pleno para facer modificacións de calado plenarias que foran nesa línea, bueno, contan con noso apoio para revisar profundamente Percebeiras e que o modelo urbanístico sexa outro, o da regeneración urbana, o da colmatación da cidade do que falan vostedes, non? Pero non o dos desenvolvementos no borde litoral que eu creo que a ninguén a día de hoxe nesta cidade lle interesa, máis alá dos promotores. Gracias. Moitas grazas, señor Varela. Polo Partido Popular, señor Deus non utiliza a súa quenda. Señor Díaz Villoslada, para pechar o debate. Sí, e disculpar o tratamento no que equivocadamente me referían a señora Beira, que sempre trato de ter moitísimo cuidado nestas cuestións, non? Pero, bueno, supoño que a veces é o exceso de confianza, non? Ben, por dalle resposta ao que comenta o señor Varela, eu creo que en ningún momento dicen que nos escudamos. Primeiro, evidentemente, na pandemia, a hora de xustificar unha demora na tramitación de expedientes, aínda que é certo, porque iso é obvio, que tanto os plazos administrativos como a situación organizativa xeral de toda a sociedade sufriu esta situación. De feito, os trámites de información pública, desta nova ordenanza, tivéronse que retrasarse. Pero o que é certo tamén, e como tivemos a ocasión de ter falado en algunha cuestión, é que de pouco sirve, como decía tamén o señor Deus, dotar créditos nos orzamentos si os expedientes de subvención están embalsados, efectivamente, como tamén din o señor Varela, non se consiguen xestionar. Eu voume limitar a dar números que son obxectivos e que están aí. No cambio de mandato, conforme os datos que recibimos, evidentemente, aínda había 11 expedientes sin tramitar de 2015, da convocatoria de 2015, había 169 expedientes sin tramitar da convocatoria de 2017 e había 356 expedientes sin tramitar de 2018. É dicir, había un conxunto de expedientes sin tramitar ou en tramitación de 626 expedientes. A final de ano 2019 decidimos efectivamente non facer a convocatoria cos créditos do 19, porque é que incluso os créditos do 19 máis os créditos do 2020 van facer falta na súa meirande parte para facer fronte a todos estes expedientes de subvención que estaban sin xestionar. Nestes meses a que fai referencia o señor Varela, os expedientes que se encontran en tramitación a 24 de agosto son 229, é dicir que en torno a 400 expedientes daqueles 626 foron xestionados para poder empezar a librar os pagamentos con cargo non só os créditos de 2019, senón os créditos de 2020. En todo caso, co saldo final, despois deste, eu creo que é importante impulsón que teñen realizado os servicios de rehabilitación e de vivenda, calcularemos os saldos restantes e veremos a posibilidade de iniciar xa, conforme a nova ordenanza que vai permitir unha xestión bastante máis áxil, unha nova convocatoria plurianual para incentivar o máis posible as políticas de rehabilitación. Non vou entrar agora ao debate de cal vai ser ou cal ten que ser o futuro urbanístico da cidade. O único que podo decir é que realmente o pasado recente urbanístico da cidade foi inexistente. A cidade ten que avanzar en termos de rehabilitación e ten que avanzar en termos de nova edificación e de mellora da calidade urbana en determinados polígonos. Non vou ler a lista porque entraríamos noutros debates de todas aquelas cuestións que comentaron en relación co punto afectado del Viña polo parque ofimático, co parque de Agra, con Percebeiras, con Maestranza,
co que non se fixeu para nada en ámbito de borde litoral. Quer dicir, son relatos que fan, pero que están dentro da ficción porque non conectan en absoluto coa realidade. E en ese sentido podería facer un repaso de todo o que dixeron que fixeron e non fixeron, pero realmente así non podía seguir a cidade. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación deste punto, que require maioría simple. Votos a favor? Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Punto 2, parte non resolutiva, controle e seguimento da xestión. Señor secretario. Sí, ter coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 7701 de 24 de xuño de 2020 a número 10.905 de 6 de setembro de 2020 e dos decretos da Alcaldía desde o número 3.901 do 26 de xuño de 2020 ao número 5.811 do 5 de setembro de 2020. En cumprimento do previsto no artigo 124.4h da Lei 7.975 de 2 de abril reguladora das bases do réxime local, a dación de conta para a toma de coñecemento antedita inclúe os decretos ditados pola Alcaldía relacionados coa crise provocada pola COVID-19. A continuación, as mocións. Ben, damos inicio ao debate das mocións. Comeza o Bloque Nacionalista Galego cunha moción sobre o inicio do curso que, tal e como se acordou, será debatida conxuntamente coa terceira das mocións presentadas pola Marea Atlántica sobre o inicio do curso escolar. Nesta moción, a do BNG, consta unha emenda de sustitución do Partido Popular. Na da Marea Atlántica non existen mocións. Como son debates conxuntos, ou tratarse de dúas mocións, acordouse tamén que cando sexan debates conxuntos de mocións o tempo será de 4 minutos. Para o resto das mocións individuais seguirá sendo de 3 minutos. Comeza, polo tanto, o bloque. Señora Beira. Grazas, señora Rei. Segundo o informe do pasado 3 de setembro realizado polo Instituto Carlos III e o Centro Nacional de Epidemioloxía, cos datos remitidos desde o Sergas, Galiza volve rondar o 80% de diagnósticos de coronavirus sen contacto coñecido coa enfermidade. E con esta situación toca volver ás aulas. E toca facelo cunha Xunta de Galiza que de novo se inhibe de tomar decisións, de gobernar. O único que fixo o Goberno galego para esta volta ás aulas foi un protocolo que nin dialogou nin intentou consensuar coas AMPAs, nin cos representantes do profesorado, nin coas organizacións estudantís, nin cos concellos, nin con ninguén. Elaborouse un protocolo no que se despraza a responsabilidade sobre a execución e planificación ao persoal directivo dos centros, que, por certo, está a facer un labor titánico sen apenas tempo por culpa da falta de planificación na Consellería. Trasládase a responsabilidade ao profesorado, sen ningún tipo de formación extraordinaria, aos pais e as nais, obrigándonos a asinar unha declaración responsável, e tamén os concellos. E particularmente os concellos obrígalles a facerse cargo da limpeza e desinfección extraordinarias que hai que facer por causa da COVID-19, sen asumir as súas propias responsabilidades e sen facer a Xunta de Galiza ningunha achega de fondos aos concellos para, cando menos, facer fronte a esta nova circunstancia. Onte soubemos mesmo que desde o Concello da Coruña tense pensado reforzar algo a limpeza, mas sen aumentar o contrato, algo que creemos que é insuficiente, e que a Xunta de Galiza non ten pensado facer o que debe, que é asumila ela mesma. Pero é que tampouco se está a implicar a Xunta de Galiza en resolver o problema dos comedores. A filosofía ven sendo que cada AMPA se apañe, que nesta cidade en época pre-COVID xa había centros que facían 3 quendas para comer e con problemas importantísimos de espazo para que os nenos comesen, como Vítor López Xoane, o Salgado Torres ou María Pita. Cantas quendas van ter que facer estas nenas e nenos agora coas distancias de seguridade e as desinfeccións entre comida e comida? Non hai intención de ampliar comedores.
Nos onte propuxemos na Comisión de Educación e Cultura do Concello que o propio Concello fixese un rastrexo e preguntase a cada centro para saber se había problemas de espazo nos comedores e reclamarlle primeiro á Xunta que afronte estas ampliacións e, se non o fai, que o Concello se poña mans á obra, porque a prioridade han de ser os nenos e as nenas. Preocúpanos neste sentido, ademais, a intención de que poida haber de entregarlles os nenos e as nenas con bolsa comedor a comida para levar a casa. Ollo que non todas as nenas e os nenos con bolsa comedor teñen con quen estar nese horario. Ollo que isto pode ser un gravísimo factor de estigmatización. As e os responsáveis de ensino da Xunta de Galiza o que viñeron amosando nestas últimas semanas é un absoluto desleixo e descoñecemento de quen non quere gobernar aínda que quixese. Aínda que quixésemos, non temos espazo para ratios de 15 alumnas e alumnas. Aínda que quixésemos, un tempo verbal indicativo dun desexo que non é tal, xa que vai acompañado dunha negación. Puideron contratar máis profesorado e non o fixeron. Puideron habilitar máis espazos e non o fixeron. Puideron reducir o número de alumnas e alumnos por aula e non o fixeron. Puideron tomar decisións para reducir a fenda digital e non o fixeron. Para todo isto tivo 6 meses a Xunta de Galiza e non o fixo. A Xunta empregou máis tempo no mes de agosto en demandarlle ao Goberno do Estado actuacións para as que o Goberno galego tiña plena competencia e a tentar facernos crer que un metro é o mesmo que 1,5 metros, que en facer unha planificación a tempo e consensuada coa comunidade educativa. E para mostra o que está a acontecer cos institutos de educación secundaria, cuxa planificación non está pensada nin para o benestar nin para as necesidades das adolescentes e dos adolescentes, que, por certo, hoxe mesmo xa se di e se está outra vez improvisando que se pode facer semipresencial o ensino, agora, a unha semana de empezar a secundaria. Como tampouco se está a pensar no benestar do conxunto das nenas e dos nenos, e particularmente daqueles con necesidades específicas de atención educativa. Con esta moción o que pedimos é que desde a Xunta de Galiza fagan o que teñen que facer, que é gobernar, exercer as súas competencias, dialogar coa comunidade educativa, planificar, organizar, dotar o ensino dos recursos humanos, económicos e de infraestructuras que precisa, nin máis nin menos. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas, señora Rei. Bo día a todas e a todos. Hoxe arranca o curso escolar no segundo ciclo de educación infantil, primaria e tamén en educación especial. Hoxe tiña que ser un día de ilusión, tras meses de peche das escolas, pero é fundamentalmente un día de moitísima ansiedade e de moitísima incertidume para moitas familias da nosa cidade. E lamentamos que sexa así. Lamentámolo profundamente. A ninguén se lle escapa a dificultade dun inicio de curso que ven marcado por unha pandemia e por 6 meses, ademais de peche das nosas escolas. Pero precisamente por iso era de esperar unha actuación dilixente por parte das administracións públicas. Ben é sabido que en marzo ninguén podía esperar que unha pandemia fose a chegar ás nosas vidas. Pero en setembro xa non hai ningunha sorpresa. O que era preciso era facer un sobreesforzo, o mesmo, exactamente o mesmo que levan moitos meses facendo moitas familias da nosa cidade. Era necesario un plan A, un plan B, un plan C e un plan D. E non, pois non foi así, nen sequera houbo algo que se parecese a un plan. As administracións, neste sentido, directamente estiveron ausentes nun asunto, ademais, de máxima prioridade. A Xunta de Galicia o que aprobou foi unilateralmente un protocolo sin sentidiño. O que fixeron foi poñer directamente en contra a toda a comunidade educativa. Non puxeron a disposición dos centros os fondos económicos transferidos polo Estado. Non adaptaron as instalacións, non enviaron medios de protección como máscaras, xel, luvas, non reforzaron a plantilla de profesorado. E máis, en ocasións, nesta cidade, recortaron a plantilla como aconteceu no CEIP Salgado Torres. Non contrataron enfermería,
non contrataron educadoras sociais, non contrataron traballadoras sociais logo de 6 meses dunha situación que o que fixo foi aumentar moito os índices de falta de equidade. E ante este desolador e tamén demoledor escenario, pois a conselleira de Educación só foi capaz de excusarse a súa incapacidade baixo un triste, xa decía a compañeira Beira, aunque quisiéramos, dando a entender que todo isto lles importaba ben pouco. E agora, no último momento, a Xunta, con un novo conselleiro de estrea, pois propón outro protocolo e a posibilidade de que as clases sexan semipresenciais. Chapuza sobre chapuza, eso sí, a custe cero, sen gastar ningún solo euro en unha improvisación que, dende logo, imos a pagar ben cara, sobre todo en termos de equidade e de xustiza social. E o Concello, pois tamén foi incapaz de ter un plan. Baixo a excusa de non temos competencias, deixou pasar todo o verán sen ofrecer garantías á veciñanza coruñesa. Non se reforzou o actual contrato de limpeza, non se reforzou o actual contrato de mantemento, aínda non están concebidas definitivamente as bolsas comedor, non se reuniron coa Xunta de Galicia até este luns, a 3 días do inicio do curso escolar. Como é posible? Non se elaborou ningún listado de espazos municipais dispoñibles, non se implementaron novas medidas de conciliación. E agora, na mesma liña que a Xunta, no último minuto, empezan a estudar medidas, súmanse ao xa iremos vendo, súmanse a ese estilo de pasarlle a pataca quente ao outro. Tamén nos dixeron na Comisión de Educación que non había orzamento, pero de verdade creen que a estas datas que hoxe comeza directamente o curso, podemos iniciar este curso escolar sin adicar un só euro máis. Fagan xa o que xa tiña que estar feito, por favor, póñanse as pilas. As coruñesas e as veciñas desta cidade merecemos moito máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Grupo Popular, señor Coira. Buenos días a los vecinos que nos acompañan en el salón de sesiones, a los trabajadores municipales que hacen posible la realización de este pleno, a los miembros de la corporación, a los trabajadores de los medios de comunicación y a todos aquellos que nos siguen por streaming donde quieran que estén. Hoy nuevamente, como viene siendo habitual en temas de educación, preocupación que yo creo que todos los aquí presentes compartimos, el BNG y también la Marea presentan una moción con respecto a el inicio del curso político. Sorprende mucho que la presidenta de la Comisión de Educación y Cultura de este Ayuntamiento presente una moción el día que se inicia el curso político y no haya convocado la comisión en el último semestre. Por este asunto, quiero decir. Ayer hemos tenido la comisión convocada a petición de la Compañía de la Marea para debatir a petición de esta Compañía de la Marea y hacer un examen que le hicimos un cuestionario sobre qué había hecho el Ayuntamiento durante estas semanas y durante estos meses. Sorprende, insisto, que se haga por parte del BNG unas exigencias de trabajo y de puesta en marcha de medidas para tener el inicio del curso político lo más seguro posible y desde el Ayuntamiento pues no se haya hecho más que convocar, insisto, ayer por primera vez la Comisión de Educación para tratar este tema. Mire, el protocolo del asunto está colgado en la página web. Hay varias ediciones. Yo aquí tengo una de 94 páginas del 2 de julio. Este es el protocolo. El Gobierno de España, la Administración Central, tiene responsabilidad directa sobre temas de educación. La ministra del ramo, la señora Celaá, convocó la reunión sectorial el 27 de agosto. Como consecuencia de los acuerdos que se llegaron entre las comunidades autónomas y la Administración Central, ese 27 de agosto, este protocolo que estaba aplicando la Xunta en sus centros educativos se tuvo que ver modificado. Y como consecuencia de todo eso, estamos un poco más apurados al principio de curso de lo que todos estaríamos. Yo creo que los ciudadanos no nos perdonarían que en este asunto hiciéramos batalla política de la mala, de que nos tiráramos los tachos todos los unos a la cabeza. Todas las administraciones públicas implicadas en este tema, la Xunta, los ayuntamientos, que también hay acuerdo con la FEGAMP,
y la Administración central, creo que lo que tenemos que hacer es trabajar juntos para que los alumnos y los padres tengan la seguridad que los niños van al colegio de la forma y manera más segura posible. Yo creo que la Administración central tiene dos asuntos pendientes muy importantes. Es la transferencia de 93 millones de euros a Galicia para dedicar en exclusiva a enseñanza. No sabemos este dinero, aún no ha llegado. Y el asunto, en el caso de los rebrotes, ¿qué va a pasar con las bajas de los padres? La Xunta de Galicia sí ha formado para profesorado, sí ha hecho más grupos en infantil, sí ha incrementado el número de profesores y lo mismo tiene pensado hacer en secundaria. La Xunta de Galicia sí ha sido capaz en la ciudad de La Coruña de hablar con el concejal Celemín y llegar a acuerdos de cesión de espacios en algunos sitios en que no podían en los centros hacerse más grupos porque no había espacio para cumplir los requisitos que se exigían para tener, insisto, la mayor seguridad posible. Y creo que todos debemos estar de acuerdo en que las medidas sanitarias y de limpieza que impone este acuerdo, pues evidentemente serán sufragadas con los recursos del Estado y con los propios presupuestos que tiene la Administración de limpieza. Los comedores, en el acuerdo del Consejo Escolar de ayer, se ha llegado a un acuerdo en el tema de la gestión de los comedores, se ha solucionado el problema que ustedes esgrimían como ejemplo en el último pleno de la Asociación de Padres de la gestión de los comedores en la provincia de Pontevedra. Va a haber más fondos para la gestión de comedores. Los padres van a disponer de la posibilidad en algunos centros de enseñanza parcial y presencial y a distancia, lo cual en algunos casos puede solucionar todos los problemas, y que yo creo que tenemos que transmitir optimismo, trabajo de todas las administraciones remando en la misma dirección para que los padres y los alumnos y la comunidad educativa tengan la tranquilidad de que van a ir a ser un curso académico con las mejores condiciones posibles. En vez de estar tirando los trazos a la cabeza, cojamos el teléfono y hablemos con el jefe territorial las veces que haga falta para solucionar los problemas que tengamos en los colegios de La Coruña, y reclamen ustedes ese gobierno que apoyan en Madrid que nos transfieran los fondos de 93 millones de euros necesarios para incrementar esos contratos de limpieza, ese gasto de limpieza mayores que vamos a tener, y contratar y asumir gastos, reformas y la contratación del profesorado que sea necesaria. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señor Coira. Fechando el debate, señor Celemín. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todas y a todos. En marzo de este año comenzó una pandemia que obligó a las personas y a los gobiernos a adaptarse a una situación sin precedentes. Sin manual de instrucciones, el Gobierno de España fue contribuyendo a solucionar los problemas que fueron saliendo y salen todavía al paso. Los meses de experiencia han permitido afinar los medios y las respuestas para que la vida siga fluyendo con cierta normalidad. Hoy mismo comienza el curso escolar y a las familias les falta información y normas claras de organización. Las familias, las competencias en educación las tiene la Xunta de Galicia, y la Xunta de Galicia tuvo tiempo sobrado para preparar una vuelta a las aulas, que todos coincidiremos que parece a día de hoy algo totalmente improvisado. Ni ratios, ni actividades extraescolares, ni los turnos, ni la conciliación son asuntos aclarados a las sufridas familias. El Ayuntamiento, que no tiene competencias en esta materia, pero está poniendo al día de hoy los medios materiales y humanos muy por encima de sus posibilidades para permitir que los servicios educativos de esta ciudad no se sigan degradando. No hay previsión alguna por parte de la Xunta de una compensación de gasto para hacer frente a su protocolo. Tal vez les resulte más cómodo seguir responsabilizando al Ayuntamiento y al Estado de una inacción exclusivamente propia. Tenemos que recordar lo mucho que hemos hecho por los centros para mejorar los centros educativos de esta ciudad. Ojalá fuera más. Miren, por ejemplo, el alumnado de Montes de las Moas, de Zalaeta y otros centros educativos acceden hoy a su centro a través de espacios peatonales y se siguen llevando a cabo, cosa que Marea, por ejemplo, no hizo.
La ampliación del comedor de Curros Enrique no es una petición sobrevenida este año. Y también otro de los temas que María no pudo hacer. El Colegio San Francisco Javier lleva 10 años esperando por un pato cubierto que nadie fue capaz de acometer durante este tiempo. La empezó este gobierno y lo ha terminado. Nosotros hemos ofrecido instalaciones municipales. Si me permite, muchas gracias. Bueno, pues lo mismo que hace usted declaraciones de que al Servicio de Educación le sobran 700.000 euros y que no los invierte en educación. Pero bueno, en fin, no me interrumpa, por favor, que yo no la interrumpí. Entonces, decía que nosotros hemos ofrecido instalaciones municipales a la Xunta por ver si necesitaba nuevos espacios para desdoblar las aulas atendiendo a los centros de esta ciudad. A ninguno de ustedes se les ocurrió. Nos reclaman ahora actuaciones propias en la red municipal de escuelas infantiles, pues ya estamos agilizando los pagos y tengo que recordar que este año es un año histórico porque la red municipal de escuelas infantiles será gratuita. Quiero aprovechar también mi intervención para destacar otro asunto relevante. Miren, en este ayuntamiento tienen una concejalía de educación. Lo digo porque en los últimos años no hubo en La Coruña nada que llevase este nombre. Para nosotros la educación es un derecho universal e inalienable. Apostamos por ella, tengamos o no competencias y sin sectarismos. Esa es otra de la marca del gobierno socialista que encabeza Inés Rey en esta ciudad. Por todo lo expuesto, avanzo, no obstante, que votaremos a favor de las dos enmiendas. Gracias. Moitas grazas, señor Celemín. Procedemos, por tanto, á votación das mocións. A primeira delas, a presentada polo Bloque Nacionalista Galego, a que lembro que había unha emenda de sustitución do Partido Popular. Manteñen a emenda? Se acepta? Vostedes a manteñen? Señor Jorquera. Señora Beira, perdón, non aceptan. Ben, pois procedemos primeiro a votar a emenda do Partido Popular. Votos a favor da emenda. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Decae a emenda. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda aprobada. Votamos a moción da Marea Atlántica. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Queda aprobada. Ai, perdón, abstención. Perdón, abstención. Consta a abstención do Partido Popular. Queda aprobada. Perdón, disculpen. Pasamos xa a segunda das mocións do Bloque Nacionalista Galego para salvar o pesqueiro Orzán. Nesta moción non existen enmendas. Señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Nesta moción propoñemos instar ao Goberno municipal a entablar negociacións cos propietarios do Orzán, a Autoridade Portuaria e outras administracións co obxectivo de conservar e restaurar o pesqueiro de altura Orzán e proceder á súa musealización e á súa exhibición nun peirao da cidade accesível á cidadanía. Pero antes de entrar en materia, permítanme que lles faga un convite. Cando vayan a Viana do Castelo, visiten os Xileanes, un buque hospital que acompañaba a frota bacalloeira portuguesa Terranova e que, ademais, desenvolveu, entre outras, tarefas de quebraxeos ou de buque correo. Este navío, despois de ser rescatado, restaurado e musealizado, é un dos principais atractivos turísticos de Viana e a súa visita permite coñecer non só como era a vida no barco, senón a historia da pesca do bacallau en Terranova. O mesmo acontece se van a Bermeo e visitan o baleeiro Aitaguría, ou se en Burela visitan o atuneiro Raíña do Carme, convertido nun espazo de divulgación da cultura marítima e nunha atracción turística dende a súa merca e recuperación polo concello. O pesqueiro de altura Orzán é un símbolo da historia da pesca na nosa cidade. A pesca foi e aínda é un motor económico da Coruña e un elemento vertebrador da nosa identidade. A historia da Coruña non pode entenderse sen a pesca. Nos anos 50 e 60 do século pasado, a pesca coruñesa acada o seu máximo esplendor cos buques de Pepsa, que faenaban en augas de Terranova para pescar bacallau,
pero sobre todo a historia da pesca na Coruña non pode entenderse sen o gran sol. A frota galega que faenaba nese caladoiro era coñecida como a frota dos 300. Mar das Galiñas, a Ferradura, Mar do Candil. A importancia daquela frota fai que boa parte daquelas augas irlandesas teñan nomes galegos. 200 deses buques tiñan a súa base no porto da Coruña, sendo o Orzán o seu buque insignia. Hoxe, desa frota, queda pouco menos que a lembranza. O Orzán non deixa de ser unha metáfora desa situación. O buque foi construído e botado nos esteleiros Freire de Vigo en 1964. Trátase dunha nave imponente, construída en aceiro, con pranchas de ferro suxeitas por remaches. Este arrastreiro foi ademais o primeiro pesqueiro coruñés que cambiou a máquina de vapor por un motor diésel. Tras a decadencia da pesca no Gran Sol, por mor das restriccións impostas pola Unión Europea, o Orzán pasou a faenar en caladoiros africáns. Hoxe, o Orzán, o pesqueiro de altura máis antigo da Coruña, está amarrado na dársena de Oza nun estado de grave deterioro á espera de ser vendido para chatarra. O buque, alén do seu innegável valor, forma parte da historia viva da cidade, dun pasado que non podemos condenar ao esquecemento se queremos poñer en valor a pesca e a cultura marítima como elementos definitorios da identidade da Coruña. Por iso, compre un esforzo colectivo por conservalo, restauralo e musealizalo, exhibindo nun peirao da cidade accesível á cidadanía. Por estas razóns, o BNG solicita o voto favorável a esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Del. Sí, moi bo día a todas as compañeiras e compañeiros de corporación, traballadores municipais e dos medios de comunicación e a todas as persoas que nos seguides dentro do salón de plenos e a través do streaming. Non podemos estar máis que de acordo con esta iniciativa cidadá que propón recuperar e convertir o pesqueiro Orzán nun barco museo. O Orzán, como xa dixo o señor Jorquera, é o pesqueiro máis antigo do porto da Coruña, navegou polos mares do Gran Sol e representa a historia viva da nosa cidade. Espazos así teñen que ser recuperados e revividos. É de xustiza. Como aconteceu coa recuperación do Río de San Roque da Fora, ten que acontecer co pesqueiro Orzán. Esta cidade ten que recuperar a súa memoria mariñeira e honrala, como a fixemos, por certo, no pasado mandato co Faro de Oza, outro símbolo esquecido da nosa cidade que esmorecía e que recuperamos e abrimos para uso e disfrute da veciñanza. A Coruña é unha cidade que naceu do mar, unha cidade mariñeira, marítima, pero que lonxe de potenciar e alimentar o seu vencello co mar, foi inexplicablemente perdendo co paso dos anos. No camiño, intereses especulativos, partidistas e o desleixo á cidade, ás súas xentes e á súa historia. Dende a Marea Atlántica, facemos unha vez máis un chamamento a protexer o bordo litoral da Coruña fronte á especulación urbanística. Temos un goberno municipal socialista que está disposto a repetir as peores prácticas urbanísticas do pasado, do seu pasado. Falo de Percebeiras e de todos os desenvolvementos previstos no bordo litoral. O plan para Percebeiras é un auténtico pelotazo. Lamentablemente, estamos volvendo a un modelo de cidade que pivota única e exclusivamente sobre o ladrillo e os grandes promotores urbanísticos e faino de costas á veciñanza. O camiño é xustamente o contrario. Esta cidade precisa recuperar a súa relación co bordo litoral, dende o Portiño ata a Pasaxe, e para iso a veciñanza ten que poder participar na súa planificación como sucedeu no pasado mandato. Hai moito traballo avanzado, dende o debate aberto e participativo sobre o futuro dos peiraos realizado en tribuna pública, investigación sobre a realidade actual dos peiraos e dos usos productivos posibles de tecendo o litoral e, por suposto, ao resultado do concurso de ideas que deu lugar a proxectos urbanísticos solventes que plantexaron propostas concretas e viables no curto, medio e longo prazo. A protección do bordo litoral e dos seus símbolos é unha cuestión de cidade e de futuro. Reivindiquemos unha Coruña mariñeira, defendamos un Labañou aberto ao mar e espertemos o espírito do Orzán. Moitas grazas, señora Adelso. Polo Partido Popular, señora Peñalosa. Buenos días a todos los presentes y a los que nos siguen a través de streaming. La verdad es que cuando pudimos leer en la prensa que iban a presentar una moción para comprar, restaurar, exhibir un barco, me pareció que no vivíamos en el mismo mundo.
¿De verdad que piensan que es una buena idea con la que está cayendo y con la que va a seguir cayendo que gastemos el dinero de los coruñeses en comprar chatarra para tener un barco en otra glorieta y con eso rendir tributo a la gente de mar que tan mal lo está pasando? Parece que alguno de ustedes sí que fue a Vigo estas Navidades y que pasando por Colla se le encendió una luz. Se dan cuenta que con la bajada de los precios del pescado en la lonja por la disminución de la demanda, el sector pesquero tiene muchos problemas más importantes actualmente que lastran a los armadores a tener los barcos parados con la consiguiente disminución y precarización del empleo. Por no decir el problema que va a sufrir el sector con la salida del Reino Unido de la Unión Europea y la disminución de la cuota de pesca en los caladeros del Gran Sol. ¿De verdad que lo único que se les ocurre para mejorar la actividad económica del puerto coruñés y, por lo tanto, de los trabajadores, tanto marineros, estibadores, personal de la lonja, transportistas, distribuidores, es comprar chatarra? Con 18.785 coruñeses en el paro, según los datos del mes de agosto, sin contar con lo que puede pasar después de los ERTEs, para ustedes lo más importante es comprar chatarra, restaurarla, para generar actividad y no ayudar a las familias a llegar a fin de mes? Con 318 personas más en el paro en un mes que siempre ha sido generador neto de empleo y, sobre todo, viniendo de meses tan preocupantes con cifras de paro que no dejan de subir. Con este panorama, la prioridad es comprar chatarra en vez de pensar en empleo y en actividad económica. Para nuestro grupo, no. En nuestra ciudad, por desgracia, aumenta el paro casi el doble que la media de Galicia. ¿No debemos pensar en estimular la actividad económica? ¿No debemos pensar en sentarnos todos para ver si necesitamos un segundo plan de incentivos? ¿Creen ustedes que la chatarra es más importante que el problema de Alvedro y la casi nula conexión de nuestro aeropuerto? ¿Debemos pensar en chatarra o en los autónomos, o en los hosteleros, o en el sector turístico? ¿Creen que el comercio coruñés necesita restaurar el Orzán? ¿Y el sector cultural? ¿Creen que no necesita más recursos? ¿Más ayuda municipal, dado el estado de cómo está actualmente? Pero bueno, si ustedes quieren empezar a negociar, por nosotros negocien. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Peñalosa. Pechando debate, señor Díaz Villoslada. Sí, gracias. Efectivamente, como expoñía o señor Jorquera na presentación da moción que presentou BNG, a frota do Gran Sol, a frota dos 300, non? Dos anos 70 e parte dos 80, é a representación dunha época na que a riqueza que nos proporcionaban os mares parecía non ter fin e o esplendor pesqueiro daqueles anos proxectábase na cidade en termos sociais e económicos, en a integración do porto na cidade e da cidade no porto. A entrada de España na Unión Europea e o conseguinte reparto de cuotas, a restricción de acceso aos caladoiros, a xestión a veces e moitas veces pouco rigurosa das pesquerías e a diminución de capturas foron incidindo pouco a pouco, de maneira constante, no desmantelamento desta estructura pesqueira. Estamos de acordo en que a historia da nosa cidade non pode entenderse sen a pesca e os homes e as mulleres do sector e compre manter viva a memoria e o recordo daquela xente do seu esforzo impagable. Non se trata, señora Peñalosa, de comprar chatarra. Eu creo que hai que contextualizar ben o sentir e o sentimento desta moción. Sector co que hoxe en día o Concello está activamente comprometido dun xeito permanente a vida conta do orgullo que supón para a Coruña un sector que ten un peso específico no presente no futuro económico e social da cidade. Un sector pesqueiro coruñés que, a pesar das permanentes dificultades, é quen de seguir sendo primeiro posto en descargas de pesca fresca. Hai que lembrar que a Lonxa da Coruña é líder en venta de pesca fresca en Galicia con 34 millóns de kilos en 2019, por un importe económico en primeira venda de 69 millóns de euros e cunha forza de compra de 800 compradores diarios e cunha media de 170 embarcacións entre baixura e altura e que diariamente realizan a súa primeira venda na Lonxa da Coruña. É certo que o volanteiro Orzán é a mostra, viva aínda, ao menos a flote, daqueles tempos nos que ir ao mar tiña pouco que ver co que hoxe en termos de seguridade na labor ou de comodidades se levan adiante. A situación económica
e administrativa e financeira do barco, da compañía titular do barco, é algo que sí que necesitaremos coñecer para valorar a situación actual. Por outra parte, teríamos que analizar o emprazamento deste buque para o seu mellor destino. En todo caso, a implicación do Goberno municipal na avaliación destas oportunidades de negociación a hora de diversificar e de promocionar a cidade conxuntamente co sector marítimo está enmarcada como liña prioritaria dentro da acción de Goberno. Temos algunhas dúbidas sobre a viabilidade económica, sobre a conservación exterior máis que a interior deste propio barco, porque ten unha certa habitabilidade condicionada. E é certo que coñecemos experiencias que citara como de Gileanes en Viana do Castelo ou como Santo André, que tamén está en Aveiro. Señora Delso, eu creo que, sinceramente, e non vou profundizar nesta cuestión, considero unha falta de respeto a presentación desta moción por parte do BNG e a defensa deste buque representativo que está o Senor Zan, tratar de misturar as cuestións que hoxe temos que traer no pleno. Sinceramente, penso que é unha falta de respeto. Eu creo que están pensando sempre en termos binarios, un é cero, blanco e negro, orcos e olfos, e mentras non superen esa dicotomía, eu creo que non serán capaces de volver a ser entendidos pola cidade. Mais nada e gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos, por tanto, á votación desta moción. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada. Pasamos xa á terceira das mocións presentadas polo Bloque Nacionalista Galego sobre a utilización dos fondos municipais por parte do Goberno do Estado. Hai unha emenda de sustitución do Partido Socialista. Esta moción vai ser debatida conxuntamente coa primeira moción do Partido Popular para instar ao Goberno de España a non apropiarse dos recursos das entidades locais, frente a cal non existen enmendas. Despois do debate e votación, imos facer unha pausa de 10 minutos para ventilar. Sí, señora Gallego. Digo que hai unha transacción, non? Nos pasaron. Non o sabía, perdón. Non o sabía porque se presentou agora, claro. Sí, pero digo que se presentou agora, que non o sabía. É unha transacción, polo tanto non se votará a emenda, se debate a moción. O debate é conxunto, votamos por separado e despois da votación facemos unha pausa de 10 minutos para ventilar o salón. Señor Jorquera, é o seu turno. Grazas, señora alcaldesa. Señora Peñalosa, mire, inda que eu son varón, hai veces que son capaz de facer dúas cousas a un tempo. Por que digo isto? Porque ao mesmo tempo que presentamos a moción que se debatiu antes, neste mandato temos presentado mocións sobre a problemática da pesca, porque coincido ca súa descripción. A situación da pesca é desastrosa. Por certo, sabe quen ten as competencias en política pesqueira? A Xunta de Galiza, señora Peñalosa. Como presentamos mocións sobre outras cuestións ás que vostede aludiu. E unha aclaración, non se trata de chatarra, se trata de posta en valor, de recuperación e posta en valor do noso patrimonio, porque o patrimonio industrial tamén forma parte do noso patrimonio. E iso ten un valor económico. Agora, tendo en conta o desprecio e abandono sistemático da Xunta de Galiza ao noso patrimonio, non me extraña o enfoque que vostede acaba de facer. O lamentable enfoque, teño que dicirlo, que vostede acaba de facer. E agora, centrándome nesta moción. Nesta moción, que consta na súa parte resolutiva de 4 puntos, propoñemos que o Concello da Coruña rexeite o Real Decreto Lei 27/2020, no que se contempla repartir 5.000 millóns de euros entre os concellos que entreguen os seus remanentes ao Estado central. Por parte do Goberno español e do presidente da FEM, argumentase que a entrega é voluntaria, pero os concellos que non os entreguen non poderán facer uso dos remanentes nin recibirán nada dese fondo. En definitiva, unha proposta que, en vez de permitir que os concellos poidan usar os seus aforros para atender as súas necesidades, pretende encubrir unha incautación en toda regra do aforro xerado polos concellos, 14.000 millóns de euros en total. Apélase para xustificalo a Lei Montoro. Miren, eu era diputado no Congreso cando nunha intervención parlamentar
José Luis Rodríguez Zapatero, anunciou que mantivera unha conversa telefónica con Mariano Rajoy para pactar a reforma do artigo 135 da Constitución. Moitos deputados do Grupo Socialista ficaron coa boca aberta, pois era a primeira noticia que tiña. Pero só un mes despois a reforma xa estaba promulgada despois de culminar o trámite parlamentar. Abondou cunha chamada de Merkel e da Troika para que unha Constitución que se nos presentaba como inamovível se reformase vía exprés nun só mes. Por que lembro isto? Porque se a excusa do Goberno español e a imposibilidade de incumprir a Lei Montoro, que se derrogue, como demandan a maioría dos grupos da Cámara e como demandou tamén este Concello. Pero, ademais, a Comisión Europea acordou flexibilizar os límites de endebedamento dos Estados como consecuencia da crise da COVID. E as comunidades autónomas e os concellos tamén son Estado. Mais, segundo o Ministerio, a única administración que vai poder beneficiarse desa flexibilización é a Administración Central. Como se aos concellos non lles afectase a situación xerada pola COVID. Miren, neste cuatrimestre toca comezar a negociar uns novos orzamentos aquí no Concello. Todos sabemos que o impacto económico da pandemia vai afectar as finanzas municipais. Haberá unha baixada de ingresos e un incremento de gastos. De feito, unha demanda unánime para que o Concello mobilice recursos que permita facer fronte ás consecuencias sociais e económicas da COVID fixo que entre todos aprobásemos o Presco. E mentras isto sucede, o Goberno español, en vez de derrogar dunha vez a Lei Montoro, flexibilizar a regla de gasto e permitir a mobilización dos aforros dos concellos para atender as necesidades no ámbito local, pretende incautar estes fondos. Estas eran as razóns que motivaban a moción. Sobre a base dunha emenda do Grupo Socialista chegamos a unha transacción que consideramos satisfactoria porque o que se propón é a modificación do decreto nos termos que se propuñan no punto 2 da nosa moción orixinaria e, polo tanto, evitar na práctica esta incautación. E anuncio que non podemos votar a favor da moción do Partido Popular basicamente por 3 motivos. Primeiro, porque nos parece excesivo que vostedes nos pidan a adhesión a un recurso de inconstitucionalidade presentado polo seu propio partido. Segundo, porque, curiosamente, esquecen toda referencia á Lei Montoro, porque vostedes, señores do Partido Popular, teñen unha responsabilidade nesta situación. E terceiro, porque a Xunta de Galiza tamén se apropia na práctica dos fondos dos concellos. Por exemplo, cando derivan aos concellos a responsabilidade en asuntos nos que a competencia é da Xunta de Galiza, como acaban de facer, por poñer un exemplo, no debate das anteriores mocións, algo ao que nos ten sistemáticamente acostumados o señor Núñez Feijóo. Por esta razón, solicitamos o apoio dos grupos á nosa moción. Moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Quero pedir disculpas aos voceiros do BNG e do Grupo Socialista porque tiña a transacción, se me quedou a mensaxe colgando e non o vira, por eso me sorprendeu agora, pero non foi por falta de comunicación, quería que quedara claro e as miñas disculpas, os dous. Pola Marea... Ai, non, perdón. Grazas, señor Martínez. Polo Partido Popular, señora Gallego. Bueno, buenos días y muchas gracias. Nos íbamos a abstener en la moción del BNG porque rechazamos el Real Decreto, pero bueno, lo han blanqueado, ¿no?, con su transacción, porque ahora lo que piden es una modificación del Real Decreto que hay que rechazar y negociar de nuevo, como así parece que va a suceder en unos minutos en el Congreso de los Diputados. Su diputado, el señor Rego, va a votar en contra, lo va a rechazar de plano, no va a pedir una modificación. Ahora habrá que rechazarlo y volver a empezar. Pero ya que hoy, que el Partido Socialista en Madrid lo presenta tal cual, sin ninguna modificación, desde aquí se pida modificarlo, no lo entendemos. Por otro lado, la Xunta de Galicia no pinta nada instando al Gobierno de Sánchez para nada. Quiero decir, nosotros mismos podemos instar al Gobierno de Sánchez y pedírselo y exigírselo. Ustedes tienen representación, ustedes también, y nosotros ya lo llevamos haciendo mucho tiempo. No sé qué hará la señora Martínez, porque, bueno, hoy ya vemos que se integró en el Grupo Socialista dejando su escaño del Grupo Mixto y hasta ahora había votado a favor de nuestras mociones en este mismo sentido. En un rato, efectivamente, se va a votar la convalidación de este Real Decreto en el Congreso. Esta misma mañana la ministra Montero confirma que previsiblemente no va a salir adelante.
por qué este empecinamiento que nos ha llevado hasta aquí y de todo este proceso para que no salga atando de pies y manos a día de hoy a los ayuntamientos y entidades locales. Por ello, pedimos, si finalmente no se convalida, que es lo que esperamos, pues que se negocie. E instamos a la alcaldesa a adherirse en representación de nuestro ayuntamiento al manifiesto que ya firmaron a 1 de septiembre 31 alcaldes que representan a más de 13 partidos, entre ellos el BNG en Pontevedra o Unidas Podemos en Barcelona-Cádiz, a pesar de que hoy Unidas Podemos va a votar a favor, ya lo anunció en el Congreso, increíble. Hoy ganarán los alcaldes y perderá Sánchez y, por supuesto, Iglesias. Una derrota histórica, tercera vez que no se convalida un decreto desde el año 1979. Hoy se pondrá de manifiesto en el Congreso el fracaso de Sánchez, que no ha sido capaz ni de conseguir los votos de sus socios de investidura, que excepto Podemos han anunciado ya todos su voto en contra. Instamos a los grupos políticos a reprobar la actitud de Abel Caballero, que traicionando el consenso alcanzado siempre en la FEM, se ha convertido en cómplice de este engaño al emplear su voto de calidad y saltarse por primera vez la voluntad de municipios y diputaciones. La derrota del Gobierno es también la derrota de Abel Caballero. Esta cesión de remanente supondría requisar recursos que pertenecen a las entidades locales y no al Gobierno, lo que implica un ataque claro a la autonomía local. De ahí que presentaríamos el Partido Popular el recurso de inconstitucionalidad. Lo que pedimos, señor Jorquera, claramente en la moción, es que se modifique la Ley de Estabilidad Presupuestaria para permitir flexibilizar la regla de gasto y que los ayuntamientos y diputaciones puedan gastar el dinero que han ahorrado. Ningún Gobierno se apropió jamás de los ahorros de las entidades locales. La Ley Montoro fue útil en su momento al permitir que muchos ayuntamientos mejoraran su situación económica y que a día de hoy las arcas municipales tengan ahorros, pero Montoro jamás le dijo a los ayuntamientos: traigan para aquí sus ahorros que me los voy a gastar yo. La Ley Montoro fue necesaria en un momento en el que la situación económica demandaba que se tomaran este tipo de medidas y otras, como pagar en plazo a los proveedores, que ha salvado a muchas empresas que tardaban años en cobrar. ¿Por qué se empecina la ministra Montero en este Real Decreto y dice que no hay otra solución para ayuntamientos para que estos puedan gastar sus ahorros? Porque el Gobierno pretende utilizarlos para maquillar ante Europa el dramático déficit que su ruinosa gestión lleva generando desde hace 2 años. Ahora estamos en un momento diferente, una pandemia, una situación crítica para los ayuntamientos que están en primera línea. Y del mismo modo que se están modificando otras leyes sin ningún problema, el Estado también debería hacer lo mismo con la ley llamada Montoro. No sabemos por qué están diciendo que no se puede cambiar bajo ningún concepto si tienen los apoyos de todo el mundo. Este Real Decreto es un chantaje del Estado a los municipios que solo podrían disponer de una parte de su remanente si antes entregan la totalidad al Estado. Vaya negocio. Y para colmo, injusto. Injusto porque los ayuntamientos que no tengan ahorros no pueden optar a los fondos del Estado, que además obliga a gastarlos en la hoja de ruta socialista. Exigimos un reparto equitativo y que se respete la autonomía local. Exigimos una rectificación inmediata. Esperamos que los partidos, como han anunciado, rechacen el decreto en el Congreso y que la ministra de Hacienda, María Jesús Montero, se reúna con urgencia con ellos y con los alcaldes para replantear las ayudas, eliminar la regla de gasto y el concepto de déficit y estabilidad, al menos para el año 2021, avanzar en un nuevo sistema de financiación y definir el acceso a los fondos europeos. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Ahora sí, por la Marea Atlántica, señor Martínez. Agora sí, grazas, señora Rei. Moi bo día a todos e a todas. Igual que hai barcos e barcos, e cada quen defende os da súa clase social, quero decir, tamén hai municipalismos e municipalismos, ou, se se prefire, distintas maneiras de entender o municipalismo no noso contexto inmediato, no ecosistema político español. E cada quen defende aquela tradición que considera súa. A nosa é esa tradición republicana, federalista, revolucionaria en algúns momentos da historia da Constitución do Reino de España, infelizmente derrotada en momentos decisivos e que explican algúns dos problemas e os padecementos da ciudadanía no Reino de España hoxe. E esa tradición, infelizmente derrotada, insisto, sigue viva e resiste, e é a hoxe a que mellor entende e a que con máis contundencia defende a necesidade de concellos fortes, ben financiados, innovadores,
e do lado adecuado do conflito social. Hai outra tradición que representa o municipalismo socialista, sen dúbida notable, pintoresca a veces, con personaxes como o alcalde Abel Caballero, o alcalde Paco Vázquez, para esa tradición os concellos son basicamente unha plataforma electoral ou unha prolongación da estrutura orgánica do partido. Estas dúas tradicións, estas dúas maneras de entender o municipalismo rara vez se poñen de acordo. Temos máis ben moitos sonoros casos de desacordo entre esas maneiras de entender o municipalismo. Pois hai un municipalismo que abriu os portos para que os concellos pudesen axudar nunha crise migratoria, humanitaria, e outros que non. Hai municipalismos que se puxeron claramente en fronte da normativa de austeridade, defenderon os servizos públicos e o financiamento suficiente das administracións locais. Hai concellos que están a ser innovadores no desenvolvemento de políticas públicas en moitos ámbitos e que o están a ser tamén nestas semanas, nestes meses difíciles de pandemia, e outros que non. Pero hai veces en que eses dous municipalismos, ou cando menos unha parte deses dous municipalismos, son capaces, ou alguén é capaz de poñelos de acordo. O que non conseguiu nin sequera Montoro foi no conseguir Montero, que xa non é que pertenza á tradición máis conservadora ou inane do municipalismo, sino que claramente non é municipalista e protagonizou o maior ataque á autonomía local da nosa historia recente. Nós xa nos opuxemos públicamente á incautación do aforro dos concellos, protagonizada polo Ministerio de Facenda do Partido Socialista. Xa dixemos que nos parecía unha medida inxusta, ineficaz e antidemocrática. Inxusta porque o que fai é duplicar, prolongar con verdadeiro asañamento o castigo que xa se aplicaba aos concellos en aplicación da normativa de austeridade. É ineficaz porque neste momento é cando máis recursos se necesitan na trincheira da proximidade para facer fronte a unha crise da que só estamos vendo en realidade o prólogo, e é antidemocrática porque en que cabeza cabe que nun Estado de Dereito o financiamento das administracións locais, en lugar de depender de criterios que sei eu como a poboación ou as necesidades obxectivas da poboación, dependa de canto lle presta un concello ao señor de Madrid para cadrar as súas contas. Alucinante. Este posicionamento, que foi compartido por 12 organizacións municipalistas, feito público o día 4 de agosto, é o mesmo que hoxe defendemos aquí. Curiosamente, hoxe debatemos sobre isto porque dúas forzas políticas que votaron a favor de que o Concello da Coruña destinase o seu aforro a pagar as sentenzas del Viña, non a políticas sociais, non a políticas contra o cambio climático, sino a pagar o que entendo que o señor Laje ou don José Manuel chama o ADN do Partido Socialista, os pufos urbanísticos, traen dúas propostas, dúas declaracións políticas. Nun caso estamos de acordo, creemos que a moción do BNG recolle esencialmente o que nos manifestábamos en agosto. Non estamos demasiado de acordo coa transacción, entendemos que obedece a cuestións aritméticas. Non sei se é que o Partido Socialista e o BNG se suman ás melloras introducidas na negociación entre o Goberno do Estado e a Alcaldesa de Barcelona da Colau, que son melloras positivas, pero que a nos parecen insuficientes. Non podemos apoiar, polo contrario, ao do Partido Popular, porque, aínda que progresan, e de verdade progresan, animos a perseverar e a dicir moitas máis veces que a Lei Montoro debe ser derrogada, sobre autonomía local, defensa dos servizos públicos, sobre municipalismo, lamentablemente non nos poden dar moitas leccións. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Pecha o debate o señor Laje Tuñas. Grazas, señora alcaldesa. Ben, estamos diante dun debate que se está sustanciando hoxe con votacións no Congreso dos Deputados. A verdade é que non é a primeira vez que debatimos disto e, como noutras ocasións, a posición que sostemos do Goberno municipal pois é a posición da coherencia, cousa que outros grupos non poden soster. Señora Gallego, eu entendo que vostede pois gustalle falar da política estatal, utiliza a súa tribuna, pois ben,
facendo uso como mellor considera, pero en calquera caso, creo que o problema que teñen é de coherencia, non? Fundamentalmente. Vexo a preocupada polo acordo de goberno e a incorporación da señora Martínez. Creo que non debe de preocuparse por iso, Eu creo que cada un ten bastante que rascar na súa casa como para preocuparse por iso. Pero, bueno, se teñen insistencia, eu non terei problema en acusar recibo e entrar máis polo miúdo. Coincido co señor Jorquera e co grupo do BNG na necesidade de seguir traballando na mesma dirección que levamos defendendo xa neste pleno da corporación en moitas ocasións, non? E coincidencia co señor Martínez ao respecto da Lei Montoro. É dicir, este goberno municipal xa ten defendido a derogación da Lei Montoro e o volvo a facer aquí. Como lle decía antes ao señor Rodríguez, señora Gallego, eu entendo que levan mal que quen preside esta corporación, que é a nosa alcaldesa, Inés Rei, defenda as posicións políticas independentemente de quen goberne, sesa na Xunta de Galicia ou sese no goberno de España. Vostedes ata aí aínda non chegaron e entonces poden decir unha cousa hoxe, pero mañán non a poden soster porque depende de quen teña de que cor política teña o goberno. Fíxese que aínda foron, a día de hoxe, aínda non foron capaces de pedirlle á Xunta de Galicia que lle pague ao Concello da Coruña o que lle debe á Orquesta Sinfónica, que creo que hai poucos símbolos tan relevantes desta cidade como a Orquesta Sinfónica. Pero, en fin, se temos que pedir responsabilidades a alguén do Goberno de España, señora Gallego, xa ve que non temos ningún problema en facelo. Vostedes aínda non o fixeron hoxe. Seguramente aí atope algunha explicación á súa posición política no ámbito municipal. O señor Martínez, coincidimos ao respecto da Lei Montoro. Non coincidimos nin nas descalificacións gratuitas nin na súa reflexión sobre o municipalismo. Eu entendo que teñen que buscar elementos fetiches, é dicir, agora, fala de beber na tradición, que vostedes beben, bueno, do Partido Nacionalista Vasco, que ten 100 anos, sei cal é a súa tradición. Da súa, di vostede que é republicana e federalista, me parece ben, entenderá que é un partido con 140 anos de historia como o Partido Socialista, pois falarlle da tradición municipalista, empezando por Pablo Iglesias e rematando por calquera dos concelleiros ou concelleiras que representan o socialismo democrático en España, en calquera concello, bueno, pues, leccións ningunha, non? Penso que todas as posicións son respetables, pero leccións ningunha. O ADN do PSOE da Coruña, señor Martínez, é o ADN do que se fixo do 95% do que está feito nesta cidade. E eu o que lles pediría é que entendan que cada vez que se produzca un debate nestos términos, o que imos é a defender o que facemos os socialistas, o que fixemos e o que estamos facendo. Polo tanto, neste caso non facemos ni máis ni menos que o que xa fixemos noutras ocasións, que é pedir que os concellos non sexan estrangulados, que se nos permita utilizar os fondos, que se millore o decreto, o Real Decreto que se fai referencia, e recordar que, por agora, todas as leis que se fixeron en España que son profundamente municipalistas só teñen un sello e unha tradición, que é a do Partido Socialista. Co cal, as referencias entenderá vostede que poden ser as de Pascual Maragall, por poñerlle un exemplo, que foi moitos anos alcalde de Barcelona e ten algo que decir no municipalismo. Agora, eu tomar referencias de organizacións que cambian de nombre cada 2 por 3 e que incluso ás veces un xa se olvida de como se chama, falar aquí de tradición municipalista, pois, en fin, todo o respeto para todos, pero tamén
para quen, tendo 140 anos de historia, neste país escribeu as páxinas máis brillantes do municipalismo, en defensa dos cidadáns. Por certo, tamén da cidade da Coruña e tamén de todos os concellos en Galicia. E sí, Abel Caballero e Paco Vázquez son dous referentes do municipalismo. Non sei cales son os seus. Grazas, señor Laje. Remata o debate. Procedemos á votación. En primeiro lugar, non sei que lles pasa hoxe coas mesas, que andan todos a golpes. A ver, primeiro a moción sobre a utilización dos fondos municipais por parte do Goberno do Estado presentada polo Bloque Nacionalista Galego con esa emenda xa transaccionada. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Grazas. Abstencións? Queda aprobada a moción. Moción para instar o Goberno de España a non apropiarse dos recursos das entidades locais presentada polo Partido Popular. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións? Grazas, queda rexeitada. Facemos agora unha pausa de 15 minutos para ventilar o salón. Moitas grazas.